neste acto tan especial para todo o Departamento de Memoria Histórica e eh, para todas as persoas que participaron na organización e na coordinación dos actos eh, desta, deste evento, importante evento de conmemoración do centenario de Conde Corval. Esta conmemoración é un desexo e a vez é unha obriga. É un deseso eh, porque dentro do noso objetivo de divulgar a memoria histórica do país tiñamos un especial interese por espallar o que hoxe imos a presentar aquí, o fardel da guerra. A colección de imaxes que realizou Conde Corval para rexistrar coa súa arte todas as tipoloxías de represión inimaginables. Perdón, imaginables. Eh, persoas asasinadas, presas, fusidas no monte, rapadas, nais chorando pola marcha do fillo á guerra ou as criaturas loitando contra a fame nos comedores do auxilio social. Tamén retratou os rostros dos verdugos e a seu xeito de proceder. Hai grabados de lectura do bando da guerra, da sección femenina, de falancistas percorrendo as vilas eh, brazo en man para sementar o terror, dos señoritos de Pontevedra instigando paseos, e mai la dureza da de denuncia, o artista é capaz de facelo cunha beleza e unha forza que de seguro non vai a deixar a ninguén impasível eh, co seu traballo. Cremos tamén que espallalo es era unha obriga, porque Pontevedra, e non só Pontevedra, senón Galicia anteira, mantenhen unha débeda con Conde Corval, unha débeda que apenas hose comezamos a pagar. Na década dos que vai entre os anos 70 e os 80 estivo sumido na creación de 88 láminas e para que chegase o seu traballo este estas 88 láminas a toda a poboación, independentemente do nivel económico de cada quen, empeñou o seu patrimonio persoal Aquel herdado tras a venda da casa familiar de Pontevedra para facer unha tirada económica e numerosa desta colección. Pero esta colección foi a siña censurada pola Sociedade de Pontevedresa dos anos 80 que considerou o seu berro contra o esquecemento das víctimas, a súa denuncia dos culpables como unha traición aos da súa clase non vendeu apenas exemplares e a prensa non fixo exe, ningún eco da exhibición da mostra que tivo en primeiro lugar no Museo de Pontevedra e posteriormente no Museo do Pobo Galego. Descolgouse deste último o 20 de abril de 1987, fixo onte 36 anos. Tardamos case catro décadas en volver a darlle ao fardel e ao propio Conde Corval o protagonista mo que se merecía. Pero quixemos e humildemente creo que o logramos facelo por todo o alto susto neste ano no que se comemora o centonario do seu nacemento. Fixémolo o estamos a facer con estas xornadas, pero sobre todo ca edición do seu fardel. Este, do que asíña falaremos. Un fardel que fica agora convertido en fardel da memoria, pois cada lámina vai acompañada dun texto realizado por persoas expertas na materia ou representantes da cultura do país. Ademais, unha selección destas láminas e destes textos poden verse xa na exposición situada no vestíbulo deste pazo provincial e que agardamos que visiten centros de ensino de toda a provincia, porque é moi importante que as novas eracións coñezan a obra e a transmisión da, dunha parte da nosa historia que fixo Conde Corval. Este renacer da memoria contundente de Conde Corval foi posible grazas e por eso estamos inmensamente en débeda con Margarita Escure, Escuredo e tamén Pola xenerosidade da súa descendencia que hoxe nos acompaña, queremos darvos moitas moitas grazas. Sin máis, comezamos este acto e lle paso a palabra a Ana, a filla menor de Conde Corval. Moitas grazas. Eh, boa tarde. Primeiramente, gostaríame agradecerlle a Deputación de Pontevedra, en concreto a súa presidenta Carmela Silva, a deputada de Memoria Histórica María Ortega, a técnica provincial de Memoria Monse, Monse Fajardo, ao coordinador Antón Mascato, estas jornadas dedicadas á obra do noso pai. Tamén gostaríame agradecerlle a súa presencia a todos os ponentes destas jornadas, tanto a de hoxe como a de mañá, pero de forma expresa, a Xavier Villaverde polo seu coidado labor de reconhecemento e difusión ao decidir incorporar os grabados de Ofardel a esa formosa película súa sobre María Casares. Porque, a vez que rescataba a memoria de, Casa... a memoria de María Casares e a amosaba con toda a súa forza, de alguna maneira tamén rescataba a memoria de Conde Corbal. Gracias, Xavier. ver. Non quixera esquecerme de dar as grazas a todos os que comentan os grabados nesta edición do Fardel e, por suposto, non quero deixar de agradecer a todos os asistentes a vosa presencia en este acto tan importante para a nosa familia. Comentar que a persoa que había de estar en esta presentación, Margarita Escuredo, a súa viúva, ten cen anos. E, hai emocións que pesan demasiado. Eu chamame a Ana e son a súa filla gustaríame agradecerlle públicamente a nosa nai o decidir pertencer a esa exigua minoría de mulleres que iban por diante. Polo ideal do estímulo constante, a crítica constructiva, a creatividade, a cultura, a intelixencia e o traballo. Grazas unha vez máis por ser a nosa sensibilidade e a nosa liberdade. Por cen anos sendo luz, guía, sostén e amor. Por compartir connosco a emoción de saber algo máis sobre quen somos e ofrecernos xenerosamente o mundo no que crecemos. Unha vez máis, Margarita Escuredo, moitas grazas. Penso que hoxe vais a falar da bondo do Fardel da Guerra, unha obra extraordinaria do noso pai adicada á realidade da Guerra Civil. Pero eh, non vou engadir nada máis pero non quería deixar pasar este día sin reivindicar o volumen e a importancia da obra de Conde Corval. Non solamente pola súa variedade temática que abarca casi tos, todos os ámbitos do que nos rodea, senón que, coa súa recuperación, rescatamos a nosa historia, facendo o pasado presente, traendo e amosando a nosa memoria as novas eracións. Estamos a falar de máis de 1.700 grabados que, en palabras de Sosantón Castro, amosanse agrupados en series temáticas cunha finalidade próxima á pedagogía popular. É a Galicia do mar, do agro, monumentos, cidades, o mundo mariñeiro ou as súas artes, o ámbito rural, a literatura aos seus homes, a antropoloxía, a etnografía, a fauna, a flora, os ríos, as costas, as súas vivenzas históricas, a guerra, e preto de mil obras pictóricas entre guaches, acuarelas, acrílicos e debusos. Máis dun centenar de cartéis, distintos mapas de Galicia e murais. Todo isto é a Galicia anteira, dimensionada na complexidade fílmica dunha visión artística aprendida en plena identificación de quen coñece e se compromete co seu povo e a súa terra. A maior parte desta obra atopase ordenada, clasificada e conservada, primeiro por o noso irmá Ángel Conde, e agora completada por nós para levar a cabo unha página web que amose dunha vez a obra de Conde Corval en toda a súa amplitude. Temos o gusto de informarvos que parte desta obra vais a mozar, con motivo da celebración deste centenario, nunha magnífica exposición de grabados na sala de exposicións Espazo Torrado en Cambados a partires do 5 de maio chamada O Corval no Mar de Arousa. Para rematar, esta familia saca peito do reconhecemento que ao noso pai está a acontecer en estos días aquí e en distintos medios de comunicación pero gustarían nos remarcar que non se quede só na celebración dun centenario, senón que sexa para emprender un camiño de restauración dunha figura intelectual como é a de Conde Corbal. Por tanto, tendemos unha man á Deputación, ao Museo de Pontevedra, ao Concello e a calquera outra institución cultural e educativa que queira contribuir a conectar a identidade artística da Galicia do século XX coa Galicia do século XXI, porque pensamos que, ademais de rescatar un dos mellores artistas plásticos do século pasado, estamos a rescatar a memoria de Galicia. Eu dou vos as grazas en nome de toda a familia. Boa tarde, grazas por estar aquí e eh, presentar simplemente estas xornadas Arte e Memoria que organizamos eh, dende a Diputación de Pontevedra o Departamento de Memoria Histórica para eh, celebrar, conmemorar o centenario o nacemento de Conde Corbal. Conde Corbal naceu en Pontevedra en 1923, logo falaremos del e decirvos simplemente que as xornadas tedes o programa nas bolsas que se vos entregaron van consistir en dúas sesións, a de hoxe pola tarde e a de mañá pola mañá, a de hoxe pola tarde vai estar coordinada por Patricia Arias, profesora, e enseguida vamos dar comenzo a ela. As de mañan pola mañan, que empezaremos puntuais, van a estar coordinadas por Cruz López e versarán, tanto unha como a outra, sobre a reflexión que temos que facer todos e todas alrededor da necesidade de establecer pontes entre o que é a memoria, a recuperación da memoria e as diferentes manifestacións artísticas porque temos que pensar que non é só as artes plásticas, é tamén o cine, o teatro, a literatura e incluso novas técnicas ou novas formas de expresión como pode ser a banda deseñada. Sen máis, damos a paso á seguinte sesión que coordina a Patricia Arias e pedirle a Loia que veña tamén para aquí. Moitas gracias. Imos a empezar pois con estas xornadas de arte e memoria que é moi agradable ver canto poder de convocatoria tiveron e que que ver esta sala chea de xente interesada en un tema que creo que nos afecta a todos e que foi un acerto efectivamente lanzar en este momento. Corresponde a min agora eh, presentar a primeira persoa que, que vai falar en estas xornadas que, como non podía ser de outra maneira, Antón Mascato, a quen teño a miña esquerda e que é un pouco a persoa que se ocupou de darlle forma de coordenar todo o traballo de todas as persoas que están detrás el apoiado por un equipo de xente que eu sei que traballou eh, firmemente. Bueno, Antón, supoño que é unha persoa coñecida para moitos dos que estamos aquí, un home que leva moitísimos anos dedicado ao libro. Tantos que cando un se ponga a repasar a súa biografía, a cousa mete un pouco de medo, Antón. Ten pasado por un montón de proxetos, polas principais traballos editoriais deste país e é, sen dúbida, un dos mellores editores que temos hoxe en Galicia e mostrado que estou dicindo, non podo mentir, é o libro que todos vostedes teñen en esa bolsa que elles acaban de entregar. Antón ten pasado por promocións culturais galegas, por irindo edicións, dirixía a cumio cando, cando se montou, ia a dicir, cando montou aquel barullo coa publicación das normas da Real Academia Galega. E, traballou, ten editado para Nova Galicia e co dirixiu o proxecto século XXI ademais de facer libros para os demais, para o disfrute de todos os demais, el mesmo é autor de moitos textos, tanto en publicacións periódicas, non sei, dende a, a nosa terra, sermos, eh, o xornal das letras, nos diario, e el mesmo é autor dunhas dúas tucias de libros tranquilamente, moitos deles eh, que pasan polo po lugar onde el naceu, que é o Grobe. En fin, eu non quero entreterme máis, vamos efectivamente con retraso, co cal e a palabra el que quen realmente hoxe ten moito que dicir. Gracias, Patricia, gracias deputación de Pontevedra, gracias María Ortega, deputada de Memoria, gracias Monse Fajardo pola parte técnica destas xornadas e convócanos hoxe aquí a figura máis enlleira posiblemente das artes plásticas de Galicia das que entre os que estamos e as que estades aquí coñecemos en vida. Xosé Conde Corbal, Pontevedrés, que neste mes de abril faría 100 anos de idade se estuvese vivo. Os mesmos que ven de facer a súa viúva Margarita Escuredo Lago, el así, activa e feliz de saber que por fin unha institución lembra honrar a memoria artística e cidadá do seu compañeiro de vida, Non está hoxe aquí con nós Margarita para non poñela en risco considerando o delicado da súa idade que non aconsella moito trasego. Mas concretamente acudimos á chamada da obra gráfica de Pepe Conde Corbal, da que logo tamén nos vai falar Antón Castro. E precisando a todo detalle, hai que decir que estamos neste lugar a convite a Diputación de Pontevedra e do seu Departamento de Memoria Histórica para reflexionar arredor das relacións entre arte e memoria, a propósito da edición dunha obra que me atrevo a cualificar como extraordinaria, sen exaxeros. O fardel na memoria de Conde Corbal, da que moito imos falar nestas xornadas. Naceu Xosé Conde Corbal en abril de 1923 na Rúa Pontevedresa do Progreso que poucos anos despois do seu nacemento vai ser dedicada á memoria do seu avó Benito Corval Estevez, nacido en Bora, en Bora no ano 1853 e falecido en Pontevedra no ano 26. Part político do Partido Liberal, e empresario, promotor de obras públicas e privadas de la I, entre outras moitas, a Ponte da Barca, a Praza de Barcelos e tantas outras. No mesmo predio de la Cemento, de Pepe Conde Corbal, acaroado ao cuartel da Guardia Civil, vivían as familias Conde Corbal e Fernández Arruti, das que eran cabeceiras seu pai e nai José Conde Pérez, e Trinidad Corbal Souto e quen será unha importantísima figura na República e no exilio. Viviano Fernández Osorio Tafal, nacido en Pontevedra no ano 1902 e falecido na Cidade de México en 1990. E a súa compañeira, Josefina Ruti Villaño, nacida en Pontevedra en 1906 e falecida no ano 2003 tamén nesta cidade. Fago un inciso para lembrar que a enorme figura pública de Viviano Fernández ten ainda pendiente un rosel de recoñecementos públicos institucionais e sociais que lle debemos, que lle den sobre todo as institucións tanto da cidade de Pontevedra como do resto do noso país. Osorio Tafal acadou cargos de alta responsabilidade política como Alcaldía da Cidade, a Presidencia da Deputación de Pontevedra, Deputado nas Cortes e Aí do Estado, Presidente da Assemblea de Municipios para a Redación e Aprobación do Estatuto de Autonomía para Galicia, e será tamén secretario de Gobernación, comisario xeral dos exércitos, xa no goberno republicano. Unha vez exiliado, chegou nada menos que a ser catedrático da Universidade Nacional Autónoma da Cidade de México, director da FAO e subsecretario da ONU. Tal currículum merecería que Pontevedra e o resto deste país lle dedicara algún tipo de reconhecemento. Sí, Pepe Álvarez, sí, ten razón, outra das nosas moitas figuras que agardan un amplo reconhecemento como Manuel Portela Valladares, María Millamontes, Virginia Pereira, Oria Moreno e tantas outras biografías exemplares. Fíavos que era aquel edificio propiedade por Danza Danai de Pepe Conde, Trinidad, a filla de Benito Corbal, como era da súa propiedade o edificio acaroado que ocupaba en de Lugueiro a Garda Civil no momento en que nace Pepe era aquela Pontevedra, durante os anos da ditadura de Miguel Primo de Rivera, unha cidade con unha forte pegada artística na que destacan os principais nomes das artes plásticas do país. Castelao, Torres, Solto, Colmeiro, Laxeiro, tamén algunha muller, ainda por descubrir, por revelar. Ben por teren na Boa Vila a súa residencia ou ben por o labor de apoio á creación promovida dentro da Deputación de Pontevedra coas súas bolsas de estudos. Nos anos seguintes, a pegada indeleble é a que deixan as principais figuras políticas do galeguismo nacionalista. Bóveda, Castelao, Paz Andrade... Pepe Conde Corbal fai os seus estudos primarios nunha escola que el chamaba de Dona Estrellita na Rúa Michelena e logo no Colexo Balmes da Praza de Méndez Núñez, seguindo co bacharelato no Instituto da Cidade. Os seus comezos artísticos serán co seu tío o artista Sixto Vizcaíno, ardós do ano 1930, cando Pepe ten ainda sete anos. A veciñanza familiar con Viviano Fernández Osorio Tafal facilita que acuda con a ao estudo e laboratorio de biología que este tiña na Rúa da Michelena, onde aprende a técnica do debuxo científico do que chegará a ser un especialista. Andando o tempo, desenvolve unha importante obra vencellada a flauna, flora, ciencias naturais, biología. A influencia de Osorio Tafal vai máis alada a creación artística e científica. É o responsable directo da escolla de Corval, cando xa estaba no exilio o seu mentor por facer a carreira de Ciencias Químicas na Universidade de Santiago, que comeza en 1940, mas sendo moito máis intensa a vontade de ser artista, renuncia aos seus estudos universitarios despois de probar na Facultad de Dereito e facer finalmente magisterio, que nunca chegará a xercer. Mas do que tira proveito optando por crear arte con finalidades pedagóxicas, nomeadamente na súa obra gráfica, Nela preocupase por devolverle a sociedade a que pertence a riqueza e variedade do seu mundo. Aves, peixes, gando, réptiles, árboles, flores, arbustos, follas, capelas, igrexas, catedrais, torres, pazos, vivendas, rúas, fontes, horreos, cruceiros, labores agrarias de mulleres e homes, lances de mariñeiros, traballos da conserva, barcos, dornas, gamelas, portos, fábricas, retratos, escenas eróticas, cartéis, planos e cartografías turísticas páxinas literarias, esperpentos de Vallinclán, e este, o fardel da guerra, no que se adianta en 30 anos aos traballos de denuncia das atrocidades franquistas e a recuperación da memoria histórica. Velaí o principal elemento motivador do seu traballo, expresado na súa obra gráfica, o compromiso coa xente do seu país e a súa cultura, registrando con imaxes e palabras na lingua propia desa xente a que lle entregou unha poderosa obra artística, quixo o Conde Corbal non só pintar para a súa xente, teimou en achegarlle a súa obra partillándoa coa xente do povo, para que organizou dúcias de exposicións en todo tipo de lugares, dende bares e confrarías de mariñeiros e mariscadoras, a salas de arte, teleclubes, espazos de asociacións culturais, finalidade para que inventou un xeito novo de democratizar a arte, fuxindo de valores mercantís que a xente do común non podería pagar ao ser en obras únicas a impresión de cartafoles e álbums de láminas a un custe moi baixo mediante a técnica da autofabricación do cliché do que falaremos a seguir. Nos anos das décadas de 1950-1960 alterna a creación artística con traballos alimenticios en minas de volframio, fábricas de cerámica para construcción ou en empresas químicas e vidreiras sen nunca ter abandonada a paixón da creatividade e a expresión plástica. Destes anos están por estudar as súas colaboracións na prensa escrita en medios como El Imperio de Zamora, La Región de Ourense, Diario de Pontevedra, La Voz de Galicia ou Faro de Vigo, entre outras, moitas veces acompañadas de ilustracións da súa propia autoría. Memorable a súa serie Ourense perdurable con textos de Vicente Risco que alterna con dibuixos para artigos doutros membros da xeración NOS como Tero Pedrallo, Floro Cuevillas, Ferro Coruselo, Xaquín Lourenzo, aos que tratou de preto e admirou e foi amigo leal. Casado con Margarita Escuredo, con quen chega a ter once fillos e fillas, frecuenta a Vila do Grobe, onde reside o seu sogro Eugenio Escuredo Lastra, dono da fábrica de cerámica artística celta en Cesures, na que colaboran Maside, Castelao, Asorei, e na que traballan figuras principais da creación artística como a pintora Oria Moreno, outra das figuras que precisan de alguén que llevote man para traela ao presente. No grove, Eugenio Escobredo é o fundador da fábrica de conservas Iago no Porto de Meloxo. Nesta vila prepara Corval as súas primeiras exposicións que realiza a comezos de 1960. Pintará tamén no grove a finais da década de 1970 e nos primeiros anos da de 1980 a serie O Fardel da Guerra, un total de 88 imaxes de forte pegada expresionista que realiza ainda estremecido polo horror da súa infancia e intuindo que non van traerlle máis que desprezos de certa burguesía pontevedresa que nunca lle perdoará o que consideraba unha tradición ás da súa clase. O seu achegamento ao Partido Comunista veñe tamén desta experiencia pictórica e memorialística na que non deixa nada atrás se ven nos primeiros meses de 1990, abandonado o PC vai ter un progresivo achegamento a un residual partido galeguista. Se as primeiras das súas obras son feitas con acuarela, acrílicos e guax, sempre coloridos, moi pronto vai testar a súa produción feita a base de tintura acrílica de cor negra, da que vai tirar un partido estético moi notable, xa adentrado no expresionismo por influencia valenclanesca, fundamentalmente por esperpento, En Vallinclán temos o terceiro dos grandes influentes da obra de Conde Corval. Xa antes vimos o magisterio do biólogo Viviano Fernando Sosorio Tafal, secretario da Misión Biolóxica de Galicia, o seu dieiro enestre nos primeiros anos da década de 1930, naquel seu estudio laboratorio de investigación científica onde adquiriu Xosé Conde Corval da mando seu instructor as habilidades como dibuxante da natureza. Logo será a quenda douto Pontevedrés, Ramón María del Inclán, quen dirixa a súa man polas técnicas expresionistas a deformación do trazo da realidade e o esperpento como fonte inspiradora de creación. Mais entre medias de Osorio e Valle temos que considerar a enorme pegada que exerce nun corbal ainda mozo Vicente Risco, teórico da ideoloxía do nacionalismo galego, abogado e profesor, fundador da revista NOS, novelista, ensaísta... Na década de 1950, Conde Corval reside en Ourense, onde traballa primeiro en Lobios, na explotación dunha, vida, dunha mina de Volframio, e máis tarde en La Belga, unha empresa de vidro decorativo para que fai deseños artísticos e tamén murais. Nesta cidade entra en contacto co grupo de antigos galeguistas que se reunían alrededor de Risco e Otero Pedrallo, empatando de contado con Ferro Couselo, con Xaquín Lourenzo, Mais queda, sobre todo, fondamente impresionado pola serviduría e a mística orientalista de Vicente Risco, co que vai iniciar unha serie de colaboracións de prensa con motivos etnográficos e patrimoniais da cidade e doutras vilas da comarca. Desa serie van editarse dous libros extraordinarios, Ourense Perdurable e Ourense Monumental, que terían unha magnífica acollida polo público entre o que causaron un intenso efecto pedagóxico de concienciación da necesidade de conservar o patrimonio das vilas e cidades, xustamente nun tempo no que o derrubamento dos bellos edificios estaba na intencionalidade dos promotores inmobiliarios e dos políticos municipais. Campañas de sensibilización pioneiras, alentadas por Vicente Risco, Otero Pedrallo, Ferro Couselo, Xocas e tamén por Pepe Conde Corval, coa axuda de arquitectos novos e xentes da cultura, tiveron un eficiente impacto na antigua áurea na sociedade daquel tempo o que salvou da desaparición a varias dúcias de preciosos predios na cidade das Burgas. Correspondelle o terceiro chanzo desa escada humana pola que Conde Corval ergue unha obra artística de magnitude aínda non ben ponderada a Ramón María del Valle Inclán, Vilanova da Arousa, 1866, Santiago de Compostela, 1936. O escritor formaba parte da vida literaria e cultural máis ben da paisaxe de bohemia e dandismo da Pontevedra da década de 1920 e da compostera dos primeiros anos de 1930, que tanta atracción e simbolismo ia ter na mocidade de Conde Corval, lector interesado nas novelas e textos dramáticos do de Arousa. Por esta vía, conectará con Xosé Conde Corval outra persoa moi importante na súa trayectoria, como é a Catedrática de Literatura Hispánica nunha universidade norteamericana, Carol Meyer, que comprendeu moito mellor a Vallinclán e a súa visión distorsionada da realidade a través da obra gráfica de Pepe Conde. Ao tempo, Maier construía un renovador discurso para a plástica da obra gráfica de Corval dendo do punto de vista dos perpento valle-inclanesco, vencellando intelixentemente a Conde e Valle ou o grabado expresionista de Xosé Conde co esperpento de Don Ramón. Karl Maier merca algúns, alrededor de 20, dos grabados relacionados coa obra de valle e fai deles unha fonte de estudo e un motivo de exposición pública organizando exposicións de Conde Corval en diversos lugares dos Estados Unidos de América. Unha obra pola que sentía unha dobre devoción, a que manaba das pezas literarias do autor de Divinas Palabras e a que xurdía do propio Pepe Conde Corbal, creada tendo no esperpento outra maneira de mirar, de plasmar a realidade. Era cal daquela unha muller nova de carácter entusiasta, moi ben formada en lingua e literatura hispánica, que traballara na súa tese de doutoramento coa obra La Lámpara Maravillosa, e quedar aprendada das palabras e das imaxes que expreme a obra de Valle, chegando a afirmar sobre determinadas palabras utilizadas polo escritor que cito textualmente evocan por medio dunha forte connotación visual a relación estreita que Valle inclán sempre percibe entre a escritura e as artes plásticas. Esta relación vallenclanesca entre escritura de ficción e artes plásticas, xunto coas intensas imaxes literarias refletidas desta obra, en outras que teñen a Galicia como escenario, divinas palabras, puxeron en marcha a Carol Mayer que non pudo resistirse á necesidade de vir coñecer este territorio tan distante para ela como suxerinte, tan misterioso como apetecible, tan complexo como evocador. Dende a primeira viaxe na que descobre o traballo gráfico do Corval, quedou atrapada na rede da curiosidade intelectual, nas liñas tangenciais que van de Valle a Conde e na tea os afectos creados arredor da familia Conde Escuredo, regresando cada verán vacacional a Orense, a Pontevedra, Grobe, a Grove, a a Vila García, para chegarse un pouco máis á obra gráfica de Conde Corval, pola que sentía unha crecente admiración. Viaxe a viaxe, visita a visita, achegando a saber cos propios ollos ritos máxicos como das ondas da lanzada, os cadalitos de Santa Marta de Ribarteme, a romaxe do Corpiño ou os milagres de Amil. Así vai xuntando dúas líneas que eran paralelas ata facelas confluir, como nos asegura a propia Karl Mayer no traballo Conde Corval e os Perpento de Vallinclán. Cito textual, non importa que os dous artistas teñen propósitos distintos. Ao traballar coa realidade galega, a lección que aprende Conte Corbal de Valle é que a arte, ainda didáctica, ou sexa, para ser auténticamente didáctica, debe ser impacto e ao mesmo tempo causar reflexión. Carol Mayer é a grande estudosa da obra gráfica de José Conde Corbal e tamén a eficiente divulgadora dos valores deste traballo enxente de aproximadamente 2.000 estampas, grabados e ilustracións que poucas persoas máis foron quen de comprender na súa importancia, na súa intención, na súa proxección, en parte a independente. Carol Mayer, a feita a metodología científica propia das universidades americanas, era teimuda perseguidora de cada dacto por miúdo que fose. Buscaba nos detalles e achegaba ata a mínima particularidade da obra nas súas procuras, o que desesperaba a Pepe Conde, artista xeñal, pai de moitas ausencias e indisciplinado cidadán, que por veces non aturaba tanta pregunta, tanto por menor, tanta insistencia en saber cada miudeza e acababa por fuxir da intelectual americana. De Viviano Osorio aprender a corbala a técnica, o detalle e a depuración plástica que lles permite interpretar a morfología dos animais e a taxonomía das plantas en trazos ben definidos, mais en ter que fincar na reproducción exacta da especie na que traballa. Da experiencia Orensán, aprendeu con de Corbal a importancia de impactar, de influir na xente, a maneira dun cantor popular de intervención na sociedade civil, de ser didáctico no seu labor. Dos Perpento de Vallinclán aproveita unha nova maneira de ver a realidade, de retorcela para tirar dela as maiores posibilidades plásticas sen concesións a figuración, renunciando ao tón amable que facilite as vendas. Todo isto estará ben presente na obra gráfica de Xosé Conde Corbal que, mesturado entre a xente do común, intúe que a arte tiña xente interesada que non podía pagar os elevados prezos dunha obra única, dun original, polo que era necesario abaratala, democratizala ou socializala, que as tres definicións lle son ben acaídas, para facer posible a súa adquisición por parte de xentes humildes, sen capacidade para investir en cadros originais. Ponse así, Pepe Conde, a investigar en técnicas de reproducción, de copiado de originais, e chega, logo de moitas experimentacións, a unha creación original a que se vai dedicar con esmero a impresión e máquina de off partindo de un original que crea el mesmo non sobre os tradicionais lenzo, tabas, cartulinas ou papéis, senón sobre un acetato, un plástico transparente, mesturando tinta acrílica de cor negra e látex, en no que perfila, pinta ou racha, segundo lle conveña, ao resultado estético que pretende. Para ser denominada esta técnica por autores reputados como Carol Meyer ou Antón Castro, ou todos os grandes especialistas en Conde Corval, que despois poderedes coitar aquí, como gravado, resultado propio do tórculo, ou como estampado, finalidade propia da serigrafía, en rigor non se trata de ninguna destas técnicas. Utilizan caro leantón esta terminoloxía procurando a comprensión de quen le, pretendendo o esclarecemento, a chegar aos conceptos a palabras inteligibles para as persoas lectoras. O que realmente fai Pepe con de Corval é procurar a reducción de custes de imprenta eliminando algúns dos máis caros procesos da tecnoloxía vixente nas artes gráficas das décadas de 1960 e 1970 e 80. A fotomecánica para máquinas de impresión en offset. Eliminar o daquela chamado fotolito, unha especie de cliché ou negativo na terminoloxía da antigua fotografía analóxica. O feito de non usar as películas negativa e positiva con a novidosa técnica a que chegou Pepe Conde Corval, é unha interesantísima descoberta do artista que lle posibilitou non só un importante aforro de custes, da orde do 40% do total de calquera obra das que ele imprimía, senón que lle permitiu controlar todo o proceso artístico ata a fase de copiado dos originais. A feito como estaba, diremos máis ben canso, de ver nas súas reproduccións tramados, desenfoques, saturacións de punto, lavados, queimados e outros defectos derivados dun deficiente proceso fotomecánico das máquinas daquela dedicadas á obtención dos orixinais para a impresión. Digámolo tamén en palabras de Carol Meyer, tiradas do seu texto o valor do grabado. O proceso que emprega para posibilitar que os seus gravados e estampacións se reproduzan en offset e dese xeito podan ser adquiridos pola xente do común que os compón o público galego que se presenta na súa obra. Este proceso técnico é posible porque o creador investiu o seu labor artístico non na reproducción dunha serie numerada e limitada de originais, sino no perfeccionamento dun cliché que permite a prezos axeitados que saian do prelo un número elevado de copias idénticas. Outro investigador da obra artística de Pepe Conde Corval, o profesor e crítico Antón Castro, que hoxe está aquí con nós e despois falará, e un dos grandes expertos, como decía, na obra de Pepe, e foi tamén quen de situar a importancia da que chamamos obra gráfica do artista no texto que abra a edición do seu catálogo universal da obra gráfica de Conde Corbal, este prestixoso autor dinos, entre outras cousas, o seguinte o máis interesante cito textual de Conde Corval como artista, co que ele se sente máis identificada, dadas as súas connotacións comunicativas, quizáis é o gravado ou o estampado. Se a función do gravado é a reproducción en serie da obra para que chegue ao máis do público posible, abaratando o produto artístico, con do man de procedimentos máis lóxicos, menos custosos e menos complicados. Esta foi a procura de Conde Corval ata obter un novo procedimento técnico por medio de unha plasmación peculiar e moi persoal. Realiza o dibuixo sobre unha folla de plástico transparente, non empregada na plancha convencional, cunha imprimación de pigmentos encolados, e máis tarde logra a súa transformación por método de fotografado para captar con gran fidelidade os valores plásticos e as calidades que o artista pretendía. Ata aquí, unha introdución á obra gráfica de Conde Corval que, insisto, despois ampliará Antón Castro. Pero, ao que nos traía hoxe aquí, é eh, A conocer, vimos un pouco os seus gilleiros, os seus eh intencións didácticas, etc. pero o que nos trae aquí é o, a reedición desta obra O fartel da guerra do ano 1987 que non circulou apenas e que este ano eh, en estas xornadas, presentamos xunto con textos de aproximadamente unhas 30 autorías diferentes, máis mulleres que homens, por certo, en estas autorías. Eh Na, no frontispicio desta obra, decía eh, Pepe Conde Corval hai anos que este fardel de grabados viaxa comigo. Contén unha visión da guerra en Galicia e contén tamén o rastro de loito e terror que acompañou. Na porta desta serie puxen a figura de Ramón María del Vallinclán que foi quem me había guiá a man da comprensión e na emoción de aqueles anos. O álbum de 1987, como vos decía, apenas circulou. Editados polo seu autor uns centos de exemplares, non tivo xente que o adquirise, nin siquera nas dúas exposicións que se prepararon aquel ano, Museo de Pontevedra en marzo e Museo do Povo Galego en abril. Nin moitas visitas, nin recensións de prensa, nin críticas, o silencio como resposta. A indiferenza do público e as manifestacións bruscas de desprezo polas persoas que se sentiron afectadas ao verense deformadas no espello dos seus propios perpento. Era aquela unha obra en formato grande, 25 x 34 centímetros, impresa sobre cartulina a unha tinta e un cartafol tamén en cartulina gráfica imprensa a dúas tintas. A frustración de Conde Corbal foi intensa ao comprobar que aquel traballo enxente non acadaba o suceso que tanto ansiaba o artista. Por riba daquela excepción, estivo o feito de dedicar os recursos económicos derivados da venda, da vivenda familiar, a súa metade na partilla da herdanza compartida co seu irmán, o médico Manuel Conde, na rúa Benito Corbal. A este proxecto ruinoso que ao cabo rematou sendo máis doloroso xa que ocasionou unha elevada perda no aspecto económico. Por iso era tan importante celebrarmos este 2023, o centenario de Pepe Conde Corval, coa publicación deste traballo, este novo traballo que é de Pepe Conde Corval, pero que vai acompañado, e que titulamos o Fardel da Memoria de Conde Corval. Quixemos contextualizarlo, acompañálo con textos de moi diferentes autorías, na que hai xente de historia, da literatura, a investigación, o ensayo, a música, a poesía, o xornalismo, o ensino, o activismo cultural, a filoloxía, e no que tamén inserimos un par de textos de textos de Carol Meyer, de Antón Castro, de Carlos Casares e de Gustavo Luca, que xa foran editados en obras de escasa circulación en anos anteriores e que nos pareceron ben acaídos mesmo como homenaxe a quen entendeu o valor da súa obra. Beizón, pois, para ela e eles, e tamén a Dioniso Pereira, Ana Cabana, Patricia Arias, Joan Carlos Garrido, Lupe Martínez, Aloia Insua, Carlos Meixome, Alberto Avendaño, José Ramón Pazantón, María Victoria Martins, Enrique Acuña, Susana Sánchez Arins, Uxía Senlle, Monse Fajardo, José Álvarez Castro, Cruz López, María Ovelleiro, Lola Varela e Hitor Picayo, a quen acompaño nesta crónica esclarecedora de rastro de loito e terror coa que complementamos a información das imaxes e homenaxeamos a Xosé Conde Corval, como vedes, cunha ampla presencia de mulleres en temas como da memoria, que ás veces semella, semellaba, hasta hai uns poucos meses, ser case un asunto de homes. Nesta crónica do terror, o artista Pontevedrés non esqueceu ningún dos episodios que presenciou e padeceu de preto dende o acoso a súa vivenda para incomodar a familia Fernández Arruti, as diferentes circunstancias nas que se desenvolveron os sucesos dende a sublevación militar de 1936, porque en Galicia efectivamente non houbo guerra no que se refire a campos de batalla, só represión desapiadada. Mais houbo moita xente galega que foi vítima desa guerra iniciada en xullo dese ano. Velaí o registro tráxico de Pepe Conde expresado no ronsel das personaxes e violencias que estarreceron a calma e o progreso. Foi a vinganza das ideas de fraternidade, laicismo, educación pública e luz nas tebras. Foron as fantasmas que volveron para quedar cando menos 40 anos máis. Aquí está a militarada toda, cobando de guerra, os desfiles en farda, as forzas policiais, a garda cívica, a falanxias, persecucións, detencións, encarceramentos, crimes, paseos, fusilamentos, os fuxidos e as que lle deron apoio a guerrilla, os sucesos bélicos, a dor familiar, as viúvas e as os feridos e hospitais, a represión do magisterio, os campos de concentración, os suixos, os aquí neste lugar no que estamos precisamente, A caridade eclesiástica e a súa complicidade co terror, a primeira liña de fogo e a retagarda, as persoas que se beneficiaron económicamente e as responsables por aclamación ao fascismo alzado en armas, o uso dos símbolos como as bandeiras, cantos, himnos, danzas, as movilizacións de que estaba a favor as colas que non saían no nodo, os amores militares, o rancho, os cregos, as monxas, a doutrinadoras na nova fe e franco. Sempre o xeneralísimo, claro que sí. Nada esqueceu Xosé Conde Corbal nesta crónica na súa memoria pintada en negro expresionista dende a dor, dende a consciencia do desastre, tomando o esperpento como espello no que mirar. Pouco máis que engadir a esta nova edición do Servicio de Patrimonio Documental e Bibliográfico da Deputación de Pontevedra, que suma xa varias ben interesantes nestes catro anos pasados. Obrigado a deputada de Patrimonio Documental, María Ortega, obrigado tamén a técnica de memoria, Monse Fajardo, obrigado por estas xornadas Arte e Patrimonio e por esta nova edición e a confianza que pousaron en nos para acabar o objetivo de poñer nas más da xente esta obra que consideramos de enorme importancia nos tempos convulsos que nos toca vivir. E, finalmente, grazas a Margarita Escuredo, que dende do seu centenario vital feito este ano, gozando de boa saúde e cunha memoria prodixiosa, foi a cómplice necesaria do seu home Pepe Conde Corbal e deu todas as facilidades para facermos esta edición. Grazas a Carlos Crespo por a maquetación, a Beatriz de San Eliofonso por complementarnos na coreografía de Conde Corbal e a Cruz López por a revisión dos textos e a corrección lingüística. E grazas tamén a vos, a todas e todos e cada un e cada unha de vos, por estarles hoxe aquí e máis nada. Obrigado. Seguimos agora, vamos a dar a palabra a Loia Insua González, que é a persoa que está sentada a miña dereita. Naceu hai 24 anos, un 9 de abril, acaba de cumprilos. Aí ben pouco que estivo de aniversario. Sei de Boa Fonte, eu que medrou en Cambados, onde moi pronto comezou a tocar o saxofón na banda de Castrelos. Mi má, hai un montón de anos que te vin eu que te escoitei e xa daquela o facías moi ben dende aquela ten cada dos cantos éxitos musicais, e tense formado tamén, dende moi pequena, os que levamos ben visto crecer, eh, bueno, no mundo das humanidades, no mundo do compromiso co feminismo, rematou historia e moi pouquinho, está cursando un mestrado coa vontade de ser docente, entendo eu, e parece que pretende continuar unha longa saga familiar da que provén. Ela está aquí en representación de todas as persoas que colaboramos en converter ese fardel da guerra en enriquecelo grazas ao traballo de Antón e o compromiso de Antón, en ese fardel da memoria que teñen vostedes nas mans. Ela é a máis nova, pero é unha voz potente, unha voz forte que representa ben o sentir do grupo. Aloia, cando queiras. Ben, bo día. Eh, en primeiro lugar, eu queria agradecer a oportunidade de estar aquí, sobre todo a Antón Mascato, que foi quen quixo contar comigo para participar neste proxecto e eh, tamén para esta breve intervención. Eh, eh, tamén estou moi agradecida de compartir este proxecto con figuras tan destacadas no panorama cultural galego, dende periodistas, profesoras, cantantes e incluso historiadores aos que citein algún traballo da carreira. E, en suma son persoas que contribuíron a construir o clima cultural galego no que eu medrei. Quería agradecer tamén a Deputación de Pontevedra, eh, sobre todo porque ven impulsando distintas iniciativas de memoria histórica na que se conta coa participación de xeracións máis novas, como foi tamén na redición do libro de Mari de Verde, Tres Tempos e Esperanza, eh, para que se realizou unha fermosa peza audiovisual por xente da miña quinta. Eh, bueno, eu non teño nin unha décima parte da experiencia, da bagaxe que os meus compañeiros e compañeiras que participan no libro, pero agradezo pola miña parte e animo por parte de moita xente nova con inquedanzas e talento a que se inclúan novas voces nestas iniciativas culturais. Para min é unha ocasión moi especial porque a primeira vez como adulta que he publicado un escrito meu. A primeira vez da miña vida foi cando estaba en primaria, nunha publicación da Consellería de Educación en 2007 por mor das letras galegas dedicadas a María Mariño Carou. Agora, como neste momento, a miña creación acompaña un gran artista, neste caso, a Conde Corval. eu comparto con Corval o ter comezado estudos superiores en química e tamén telos abandonado. El rematou por facer do seu traballo a expresión artística e o polo de agora, pois o me graduei en historia. Mais, tamén comparto con él, e eh, creo que con moitos de vos, unha pulsión expresiva. O artista quer expresar. En este sentido tamén destaca a Conde de Corval que quer expresar e con quen quer compartir. Oxe, reunímonos para presentar o Fardel da Guerra, unha serie de láminas coas que Corval plasmou a violencia e a dor que se sufriu en Galiza entre 1936 e 1939. Os paseos, chimpados nas cunetas, enterrados polos seus, os bicos da nai, rapaban as roxas, Fálanos aquí do pasado e da dor, de Galiza e da súa vida. E non só nos quixo falar a nos, como explica explicou eh, ben ante un mascato no, no limiar do libro, Corval quixo achegar a arte a todos e a todas, buscando novas técnicas de impresión que permitísen abaratar o proceso e facilitasen a súa difusión. É dicir, que fixesen máis sinxelo o acto de compartir. Oxe reunímonos aquí para presentar un libro e tamén para celebrar a un xeneroso artista galego que nos recorda o noso dereito a seguir escribindo sobre o pasado, a pintalo, reflexionalo, recordalo e, sen dúbida alguna, a sentilo. Moitas gracias. Se vos parece vos presentando o noso seguinte convidado que Xosé Antón Castro Fernández mentras lle colocan o micro e estas cousas. Bueno, supoño que é unha persoa coñecida para moitos de vós, licenciado en Filosofía e Letras en Literatura Francesa, Xosé Antón Castro é doutor pola Universidade Complutense en Historia da Arte, estudos que ten ampliado en importantes institucións como o MoMA ou o Museo Metropolitano de Nova York. É un gran crítico de arte, tense formado en arte contemporánea, impartido mestrados e cursos en distintas universidades europeas e actualmente xerce na Universidade de Vigo. Nos últimos anos ten compaxinado este labor con outras actividades e entre elas, creo eu, paga destacar o seu traballo en pacrol da divulgación da nosa pintura e das nosas artes está moi vinculado a esta cidade que hoxe nos acolle, ten organizado a Bienal de Arte, é o ideólogo e o principal defensor, penso eu, da Illa de Esculturas, digo, ben. Eh, bueno, ten un montón de artigos publicados nas máis diversas publicacións e a miña sorpresa foi grande cando preparei esta introdución e comprobei a nómina de autores, porque realmente é sorprendente o traballo que leva feito a prol da, da pintura galega. Hoxe está aquí para falarnos da obra gráfica de Xosé Conde Corval. Por favor, un aplauso. Gracias. Bueno, eu son un cun inquieto e necesito falar de pé. non son capaz de estar sentados. Fago o que pixen 45 anos nas clases. Eh, preparei un PowerPoint que regalo a todo o mundo se si me deixades o WhatsApp o fago desde fai 25 anos o, o, o mei eu vos regalo aquelo do que vou falar teño que felicitar, fui magistral a interpretación que fixo Antón Mascato de Conde Corval, realmente me pisou o terreo o tema, porque fixo unha interpretación magistral do que é a obra gráfica eu coñecín a Conde Corval no ano 77 78 talvez e Nos fixemos moi amigos, e todas as nosas conversas, digamos todos os nosos debates, a veces terminaban mal, eh remataban no Rianxo ante unha cunca de viño, que era o noso lugar de referencia na miña casa durante anos, comemos dúas outras veces por semana. Para min era como unha especie de irmán maior ou de pai. Eh representa aquel artista borgiano, Borges cando lhe dice a Bioy Casares, Non se é artista de nova 11 nin de 4 a habito. Ti que traballas nunha biblioteca, coño, tes que ser artista todo o día. Conte Corbal é un artista tardío. Como Gauguin. Gauguin deixou a mete con cinco fillos. Cando tiña 35 anos e as finanzas revolucionou o arte, Corbal creo que fui aos 37, máis ou menos, pero con unha musa recordo, lembrome sempre de Margarita, A musa eterna dela a veces como penélope escondida, pero recuperada sempre. Corbal é un artista total eh, Para min em eh, matiza eso que planteixo aí eh, a estampación como mediodio de entender a arte entendendo a vida. A vida foi unha proxección da arte para él. eh, un subtítulo Galicia como problema. e así o recordaba sempre diante da cunca de viño, a Galicia como problema. Eh, se si, eh, fixades eu vos darei un un texto, un PowerPoint moito mellor co que se reflexa aquí porque mo descompuxeron totalmente, non? Eh, teño que facer unha aclaración previa, se descompuxeron vexo as imáxenes, a pesar de que as mandei nun PDF para que estuveran fixadas. Teño que deixar claro unha cousa, Corval nunca foi gravador. Eh, se si estas imaxes estuveran tal como as plantexei, veredes que él nunca utilizou o grabado, utiliza como matriz un trozo de madeira, un linolio, unha plancha de cobre con un punzón ou un buril. El nunca utilizou eso. Eh, Antonio Mascato expuso moi ben. Eh, el utilizaba un plástico transparente con pigmentos encolados e iso facían de matriz sobre un papel para atuar logo por fotograbado. Realmente a filosofía era exactamente a mesma do grabado, pero aí estaba o extraordinario artista que chegou a dominar unha técnica propia, pero unha técnica moi complexa e moi difícil. A isto nos decidimos darlle tanto Carol Meyer como eu o nome de estampación co consenso de, Conde Corval. Quero dicir que todos os meus textos, e vim facer uns 12 textos sobre el, desde os 79, están consensuados co que falábamos con el, incluindo as referencias. Algúnas as citaba Antón Mascato. Eh, donde se... Non sei, sé, donde se dispara isto? Sí, porque non ten nada que ver co, co PowerPoint que, que, que enviei en eu. Bueno, tratarei de ser minimalista porque Antón me dixo que só podía falar media hora. E, polo tanto, fixen un PowerPoint para media hora. Un PowerPoint acumulativo. Espero que estea como, como plantexei. A ver, agora si temos sorte. Sí, ahora está. Ben, a aclaración que facía é que teredes vos os que queirades porque vos lo disparo esta misma noite os que me deixedes a, a referencia do WhatsApp ou, ou do mail eh, decía que esa aclaración é moi pertinente porque el fixo estampado ou estampación que é unha técnica que comeza a finais dos anos 60 teóricamente comeza a traballar como artista comeza co watch, logo co acrílico, que é fundamental en el, ca ilustración a partir de finales da segunda década dos anos 50. Eh, ese tipo de grabado que non utiliza o buril e que chamaremos estampado, é fundamental como técnica propia que marca unha identidade no seu traballo, que buscaba. En realidade, nos diferentes niveles de información, un nivel de debate Conde Corval se situaba sempre no debate para crear o que é unha conciencia social. Como? Na arte hai dúas cousas sempre. O que? É o como? No século XVIII, un adiantado como Kant nos dixo amigo meu, o artista nunca está no que? Está no como? É dicir, no estilo, na identidade propia que creo como un linguaxe para decir algo novo de maneira diferente. Contra todos os prexuicios, Conde Corval e concibe a arte e a repensa desde unha situación tecnolóxica a medias. Eu plantexa, e nos tivemos, recordo un debate no Rianxo, eu explicaba entón arte actual, e recordo que tivemos nos anos 80, debeu ser antes de marchar eu para a Francia, no ano 82 ou 83, tivemos un debate sobre un individuo que é Walter Benjamin, o que ele chegou a odiar, con perdón, Eh, Walter Benjamin ten esa obra fundamental do ano 1936 que se chama obra de arte na época da súa reproductibilidade técnica. Walter Benjamin chegaba a unha conclusión co que moitos non estamos de acordo. Unha vez que a obra de arte se reproduce, perde a súa aura, é dicir, a súa originalidade, e, portanto, se mete o marxe da tradición. Eu lle comentaba a eh, el comentámolo e debatímolo sempre no noso Ateneo que era o Rianxo evidentemente a técnica reprodutiva desvincula o reproducido do ámbito da tradición e dicía a non estou de acordo non ten idea Benjamín seguramente tiña razón e hoxe eu estou convencido que Corval tiña razón porque a dimensión social, operativa, estética, autorreferencial, diríamos kantiana, do que é o estampado, é absoluta, como calquer obra. Repensando a Corval, do Rianxo ao Estudio, para mi é fundamental ese Ateneo que eu chamo Rianxo, porque ali debatíamos e ali se fraguaba todo. E Pepe Conde pasaba máis tempo fora, repensando que no Estudio. Ese Estudio enorme de 200 metros cuadrados, que estaba eh, maravillosa casa con capilla interior propia, modernista, do modernismo que crea, Benito Corval aquí nos anos 20 con unha importación de medios manuelinos que tiña a casa eh, nos anos 20 de Portugal. Eh, en esa casa, o final, as habitacións, nun piso enorme, todo era estudio. Estaba regado, pero ali pasaba o tempo da creación, o tempo do debate da fragua que nutría eh, a súa concepción da arte estaba, estaba na calle, estaba na taberna, basicamente, no Rianxo. El eh, sempre, eh, se si fago unha viaxe á infancia, el me decía, recordo os brans dese xeito prustiano da memoria, os brans nos que tiña xa un conocimiento, e comezou a adquirir un conocimiento de Galicia, unha Galicia rural e mariñeira que logo redefine no arte admirando o seu gran referente teórico que será, o decía Antón, a xeneración nosa pero reactualizando a xeneración nos. A orixe del está en Hans Linska. Falaba de maneira recurrente de Linska. Linska era un gravador, un ilustrador, basicamente un ilustrador austríaco, que se dedicou a facer un tipo de ilustración militarista, bélico, que dara traumado pola guerra, eh, con escenas vedes arriba, eh, dúas escenas de Hans Liska el chega a decir o único que nos daba algo de Europa era a conciencia crítica que se podía ter de Europa da posguerra a mirada da posguerra era Hans Niska o seu referente de sempre el tiña exemplares da revista Adler Aí comeza a primeira nutrición pero el o artista non só se nutre formalmente se nutre conceptualmente o artista está no coco, aquilo que dicía Rousseau, o artista nace no coco, na mente, non? Risco e a xeografía urensana foi un, soport, un soporte teórico imprescindible, o decía antes Antón, Risco que era o avanzado da xeneración, nos, Risco que foi un caso perdido na posguerra, eh, foi un dos homens máis avanzados para definir o vanguardismo histórico español, dado que él era un políglota, falaba perfectamente francés, e conocía o vanguardismo francés desde finales de XIX e principios do século XX. Logo, a outra nutrición de nos aterá un posnos que será Xocas, Xaquín Lourenzo, porque Risco Moreno, no ano 63, e aí, se non se perde a referencia, perdese ese faro fundamental eh, que foi Risco, O Ateneo de Ourense, nos anos 60, era un foco progre dentro do que era a literatura e a arte. E logo a conciencia de Galicia como problema, falaba sempre, Galicia como problema, que é o galeguismo. Un galeguismo, digamos, si quere desmoderado, pero moito máis radical, desde logo, eu que estudiai nunha tese de doutoramento a Castelao, bastante máis radical e máis realista co de Castelao. É así. O lema, o lema de Corbal foi sempre a arte ten que ser absolutamente comunicación. O compromiso do artista é un compromiso ca realidade, é dicir, un compromiso ca vida. Corbal non conocía ningún arte o marxe da vida. E a frase é levar a arte, ese é a filosofía de, eh, do grabado, para despertar a memoria, para despertar a memoria colectiva. Sobre todo, pensando que el comezou nun medio tan colectivo como poden ser os xornais. El foi un ilustrador exquisito de Diario de Pontevedra, de Correo Galego, do Faro do Vigo, do periódico de a región, de Aurense, e iso foi importantísimo para el e aí marcou, se si ben poña aquí, primeiro objetivo, primeiro objetivo, cando ele ilustraba nos periódicos, era a conciencia didáctica, trataba de chegar a todos. Por eso eu suriño a un artista que, xa, e que falábamos del, era Leger, Ferdinand Leger, que trataba, falo de unha frase que el tiña memorizada, Conde Corval, que é liberar das masas populares, Dádelle a posibilidade de ver. Esa frase que era recurrente en el marcou un pouco o discurso da súa obra gráfica. Hai unha triple dimensión a que aludío xa antes Antón, que é o labor ilustrativo nos xornais, nos periódicos, a pintura, unha pintura de base expresionista, e a estampación, a obra gráfica, insisto sempre, non grabado, porque moitas veces se dice grabado. Evidentemente, a obra gráfica, bueno, aquí temos un, unha iconografía moi clásica del. Eu hoxe vende a Enrique o seu fillo, me recordaba a él, cada vez dicía eu a Enrique, coño, é que che vexo, estou vendo a teu pai xa. Me recordaba un pouco, tiña te, te, razón Picasso cando fixo o retrato de Gertrude Stein, e Gertrude Stein, que foi a súa primeira valedora económica, lle decía, señor Picasso, me Picasso, e non me parezco nada a isto, ao retrato como fixo vostede, e lle dixo, Picasso, xa se irá aparecendo. Cando vin o xe Enrique, me acordei o teu pai, Enrique. Eh, en fin, eh, esa dimensión triple de Corval eh, que vai a ter unha disección, e teño que ser minimalista, senón non cumplo a miña palabra, unha disección analítica en calquer exposición de arte que o que, é dicir, o significado, o tema, que trata el, é o como, É dicir, o significante ou o estilo. O que? Antón falou, por eso decía que Antón xa me pisou os talóns en todo, incluso na obra gráfica. Eh, Galicia, como problema, baixa a sombra de Castelau a un Castelau que radicaliza en términos estéticos pola vía da estrutura formal da línea. Castelau era un dibuixante extraordinario. Conde Corval fui un dibuixante extraordinario. As series, as que aludimos, das que logo fago unha clasificación, fixen unha clasificación, creo que Nova Galicia, hai un texto que compartimos, Ramón Roza, Samaseu, fai uns anos, fixamos unha posible clasificación, e el ten de maneira repetida moitas veces a introdución de un catálogo destos que, se, destos que editou, e, son xentes do mar, mariñeiros, pescantinas, gateiras, etc. Veremos logo clasificados. O tema como elemento nutricio abarca, sobre todo, dous aspectos. A mirada antropolóxica que el tiña de Galicia é a mirada etnográfica. Unha etnografía que abarca non só a xente, a xente do mar, a xente do agro, senón tamén a Galicia monumental a que percorre analizando os seus monumentos, o Ourense perdurable, a Pontevedra monumental, incluso o Grove, Vigo, Santiago, fai un análisis da arquitectura galega e a veces, fijaros, eu fago unha melanxe aquí de imáxenes que posibilitan eh, non só ver esa conciencia estética que logo tratarei de explicar e as súas referencias, sino tamén a variedade. Tratou -no absolutamente todo. Tratei de facer unha posible clasificación que se podría mellorar, Eh, con un carácter certamente eh, pedagóxico, eh, a literatura. A literatura foi fundamental. el se convirteu a seu pesar, nun especialista de Vallinclán. Conocía Vallinclán como calquer experto en literatura, porque o leu moitísimas veces. Podía recitar pasajes das sonatas, tiña casi memorizado luces de bohemia. É dicir, é iso o levou o, o te desarriba, arriba, os, tres, eh, os dous grabados de arriba, un que xa se puxo como emblema da presentación e outro que é os cornos de Don Friolera, Pachetín e Loreto, eh, na segunda imaxe, eh, donde logo vou a diseccionar o que tratou xa de Antón, esa estética que nace no esperpento. Toda parte eh, de Vallinclán, de, de Luces de Bohemia, que creo que é a gran incidencia, o amor e a morte en Valle Inclán, a etnografía, a etnografía a trata de maneira repetitiva moitísimas veces. Eu a disecciono aí. Os cruceiros e os petos de ánima que el tratan son tamén un orixen do seu expresionismo. Pontevedra, e podía citar moitísimas cidades galegas, forman parte desa de etnografía. As cidades e o seu, seu entorno todas as cidades que recorreu e analizou o mundo mariñeiro, hai unha serie que é especialmente extraordinaria. Eu vino en Muxía, porque el viña comigo, eu sou de Muxía, el viña comigo moitísimo a Muxía. De feito, o último traballo co que colaborei con el foron no ano 97, un ano antes de morrer, creo recordar que morreu no, no, no 98, no 99, o último traballo que lle encarguei en eu foron os bocetos para as vidrieiras que vedes e ides a Muxía do santuario da Virxe da Barca fixo a sel. Eh, recordo as charlas cos mariñeiros e como diseccionaba, en Muxía non hai dornas, xa, pero hai gamelas, e como diseccionaba desde aquí xa, preguntando os mariñeiros, hasta os bancales, os toletes, os estrobos, o mástil. É dicir, analizaba todo e iso o transcribeu de unha maneira eh, absolutamente fiable adorna e os que viven dela. A meu entender, unha das grandes series. Tedes aquí, á izquierda, eh, con ese expresionismo eh, forte, a fauna e a flora galegas, os viaxes e itinerarios, hai un viaxe máxico á Costa da Morte, eh, os documentales históricos do que se falou xa, que o fardel da guerra, digamos, que sería a máxima expresión, e logo o erotismo, algo escondido. Conde Corval era un romántico perdido, enamoradizo. A referencia era sempre Margarita, musa escondida, pero ese enamoradizo utópico, utopista, ao final fixo unha serie erótica extraordinaria, unha serie erótica eh, recordando, aí era Picasso, Picasso dixo ya Brasai: amigo Brasai, a arte nunca é casta. E Conde Corval creu que a arte non era casta. E ao final a escondidas incluso, o expuxo moi pouco, a serie erótica, eh, por eso cito a Picasso, e ali escondido, tédalo a dereita, aquí, aquí, está él autorretratándose, escenificando este peculiar platonismo no erotismo. non. Eh, aquí tedes imáxenes da Costa da Morte, Muxía vista, se subeu o Corpiño, o Monte Corpiño de Muxía, nesta imaxe. Eh, ali tedes eh, Pontevedra, esa plaza que repiteu tantas veces e que desgraciadamente a imaxe que nos dou este engendro, con perdón, que se chama Carabela agora, eliminando eh, os grandísimos murales que ele fixo no 63 que decía non os pintei solo eu pintou nos tamén o tempo e proibía limpiálos porque decía que o aroma a café terminaría acabando os seus cadros desgraciadamente desde fai un par de anos xa non disfrutamos deles e o como a linguaxe algo de lo falou xa Antón eh, si a comunicación a didática, eh, é a conciencia didática, é dicir, a comunicación que foi unha obsesión para ele tiña unha exixencia, e a exixencia é a investigación. Ele foi un investigador, se meteu con Badinclán e o disecinou de arriba a baixo, pero tamén disecinou as formas, é dicir, a linguaxe. O artista está a medias, eh, digamos, no que é o significado, no que pero o gran artista ten que reinventar algo. Ele o reinventou nas formas. Esa maneira de dicir na estrutura formal o realismo deformado polo ollo da herdanta expresionista. Hai un artista co que discutíamos moito que incidiron a Castelao e a Maside cando foron por Europa Castelao antes, no ano 21, a Maside, logo no ano eh, 30, que é Franz Maserel, un grabador belga que foi moitísimo nos gallegos da vanguarda histórica, incluindo a Souto, a Maside desde logo, porque o asumía, e a Castelau tamén, porque fala moito del. Eu dicía, pero os teus grabados coinciden moito cos de, de Maseré. Non, non, eu non teño nada con ese. E, sin embargo, fijaros os referentes artísticos dese dibuixo desfeito, dese expresionismo, os que asumía el son os que escribo aí, e que falaba sempre, Goya. O Goya negro da guerra, O Goya do esperpento visual, o Goya que que vedes aquí, do pequeno prisioneiro da serie estampas a auga forte. Estos sí son grabados os prisioneiros que están feitos durante a, a ocupación napoleónica de España. En este caso entre eh, están graba, están feitos entre 1810 e 1815. A guerra terminou en no 14, pero Goya rematou no 15 esa serie de grabados. E logo e Gros. este autor alemán da nova societidade que logo se exilia eh, aos Estados Unidos, que morre moi novo, morre no 59, eh, eh, tiña unha conciencia irónica, sarcástica, diríamos, moi galega, casi británica, eh de concebir a ironía e criticar o nazismo, primeiro o fixo na primeira guerra mundial dicindo: "Para que valen os inválidos que producistes?" Este Este, concretamente, foi unha das grandes admiracións de Conde Corval. Pero, sobre todo, Conde Corval admirou a unha muller extraordinaria. da que pouco se falou sempre e de que cada vez se fala máis, que é a alemana Kate Kolbiz. Kate Kolbiz é unha muller única, porque era gravadora, traballaba basicamente en gravado en inolio e xilografía, é dicir, gravado en madeira, E pintora é moi reconocida internacionalmente como escultora. A ela lle morrera un fillo na guerra no frente belga en 1914 e ese drama, ela que era artista, vai a condicionar toda a súa vida e toda a súa obra hasta o momento da súa morte. Pois ben, Kate Colby, que a vedes aquí, a, a vedes aí, fui unha referencia para el, e a lle gustaba moitísimo. Kate Colby fixo eses debuxos eh, que son produto da guerra, con negrismo, que ten moito de Goya, con esa deformación da línea e con un predominio sempre do negro, negro blanco, o negro blanco que acaricia o sentimento dramático da vida. Os muralistas mexicanos de algún xeito o influíron máis nos seus acrílicos e, por último, Renato Gutuso. Gutuso é un pintor italiano que estaba sempre na boca dele, e Gutuso, ali o tedes a dereita, unha serie de gravados que é l'Italia del Centenario, que é un alito, unha litografía, eh, van a ser os referentes que non digo nos que el se inspira. Hai un certo apropiacionismo en todos os artistas, pero no caso de Conde Corval hubo sempre unha relectura en clave de Conde Corval. E logo, por último, xa o deixou moi claro Antón, o referente conceptual del é a invención do esperpento. Un esperpento que nace na escena 12 de Luces de Bohemia, que o esperpento realmente é de un latino. Na escena 12 morre o Vallinclán. É dicir, eh, nesa obra de teatro moi pouco representable, que logo se representou de 1920, donde máis estrella e o protagonista morre xa nesa escena, e pensaba, Valle estaba pensando en don latino, os héroes clásicos reflexados nun espello cóncavo dan o esperpento. Verbigracia, España. Esa era a visión que tiña Conde Corval, era a visión que tiña él, e se si vedes arriba, en imáxenes do fardel da guerra, ou de Valle Inclán, na parte alta tedes unha representación de Valle Inclán de novo, Friolera, Poquetín e Loreto, eh, o pranto aquí abaixo do fartel da guerra, arriba cara de plata, esa deformación eh, plantexada, que non era fácil leválo, porque estamos falando que dibuixar sobre un plástico exixía unha técnica moi peculiar, É el que a veces era nervioso se convertía no home máis paciente do mundo cando estaba dando os pigmentos encolados sobre un plástico transparente. Corval fai unha estética deformada que chega, digo eu, o digo en algún texto porque ao final para preparar isto me aproveitei de todos os meus textos a da memoria que tiña con das conversacións con Pepe Conde. Levar a Goya, como dicía él, teño que levar a Goya o carreixo do gato. De Ballynclane que é o carreixo dos espellos cóncavos da escena 12. Esa estética analítica de liñas que definen ritmos que poden estar emparentadas ca nova objetividade alemana que aparece dispousa da Primeira Guerra Mundial no 18, dá retratos magistrales como risco. Teño que decir que Conde Corval é un dos grandes retratistas que eu queñezo. O gran retratista é aquel que sabe vomitar a alma do personaxe. Conde Corbal, con media ducia de rasgos, nunha técnica dificilísima como é o estampado que facía, e supo facer, sin dúbida, os mellores retratos que se fixeron en Galicia. Os da xeneración nos, moitos salidos da cabeza e de fotografías, aqueles que ilustraban o rianxo durante moitísimos anos, aí tedes o caso de Risco, a dereita, ou o dramatismo expresionista É dicir, ese sentimento, que é o expresionismo? É pintar de dentro para fora, deformar para expresar estados de ánimo, para expresar emocións, desesperacións. Sí, xa termino. Termino que me están recordando. Imáxenas da guerra, dispou da guerra na que sempre recurríamos e terminábamos nesa maravillosa muller que era Cate Colbiz, sobre todo na sede dos supervivintes. A praxe da dimensión social de Corval a sempre nos lugares onde expoñía. Non expoñía só en museos, nin en galerías de arte, expoñía en bares, en restaurantes e en tabernas. Ele estaba convencido de que a arte había que levar aí. Aí tedes o cartelismo que fixo, que foi moi importante, a solidaridade que tuvo. Ali poño aquel dibuxo erótico que vedes á dereita, porque de maneira escondida se expuxe unha vez nun bar. E como conclusión, eh, plantexo esta loanza que el fixo sempre da xeneración nos, pensando que a arte é unha identidade, é un compromiso, é unha mirada co país co que vivimos. Un pouco como Blas Dotero, do Corbal creía que a arte era un arte de luita, pero foi un arte de luita para darnos a conocer Galicia e un arte de luita para crear unha conciencia e unha rebeldía e un lugar de debate. Moitas gracias. vos alguén que nesta cidade é moi coñecida, Ángeles Stilvejar, É licenciada en historia de arte moderna e contemporánea, é a persoa, e, a conservadora do Museo de Pontevedra, un traballo que leva desenvolvido, creo que a maior parte da súa obra da súa vida, da súa carreira profesional, e dende esta institución tan importante nesta cidade en Galicia, pois ten feito un montón de actividades, un montón de exposicións, un montón de traballos que realmente logo os beneficiarios os beneficiar somos nós. Bueno, un pouco máis teño que dicirvos, ela, como vedes, no programa vai dedicar, vai se ocupar da relación de Conde Corval con o Museo de Pontevedra, que, como xa se anunciou aquí, pues foi unha relación intensa e estreita. E, sen máis nada, deixo vos con, con, con ángeles. Muitas gracias. Bueno, moitas grazas. Quero comenzar agradecendo ao Departamento de Patrimonio Documental e Memoria Histórica da de Deputación de Pontevedra, en especial a Antón Mascato, a súa invitación para participar nestas jornadas dedicadas á conmemoración do centenario de Xosé Conde Corval para mostrarlles a intensa relación que mantivo o artista co o Museo de Pontevedra. Tamén quero darlle os, para, os parabéns por facer coincidir esta efeméride eh, coa exposición do, do Fardel da Guerra e, eh, sobre todo, por esa magnífica reedición desta de, de obra emblemática do, do autor que amosa o seu firme compromiso eh, coa memoria e eh, coa libertade. No? Eh, unha obra que, como veremos, eh, o artista deu a coñecer e eh, expuxo por primeira vez eh, no Museo de Pontevedra hai xa 36 anos. Unha mostra que se inaugurou en marzo de 1987 e que para min, eh, no personal, ten unha significación moi especial, xa que eh, eu acababa de chegar entonces ao museo como bolseira, entrará en Xaneiro eh, e puden presenciar a, a, montaxe, a súa montaxe eh, no, claustro, no claustro de edificio Sarmiento. Eh, foi esta a primeira vez na miña vida que eu vi como se mostraba, como se montaba unha exposición. E ademais dome a oportunidade de coñecer eh, moi de, de preto a, a un dos grandes artistas galegos eh, e ser testemunha eh, da súa fonda relación con o museo eh, o meu lugar de, de traballo naquel momento era eh, a, sa, a sala onde se reunía o padroado ali había unha mesa moi longa e, e nesa mesa eh, podía ver Di, casi a diario a Pepe Conde eh, traballando nesa, neses primeiros días eh, traballando con, con o entonces director de, do museo, con, con Carlos Valle e con Enrique Acuña, que era o coordinador da, da mostra eh, na, na, estaban traballando na preparación pero é que tamén ali eh, traballaba eh, nesa mesa tan, tan longa traballaba don Antonio Oriozola que era un grandísimo amigo de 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 Pepe Conde. Entonces, eu poden vostedes imaginar como estaba eu, que era recén recém licenciada, con 20 poucos anos, era como estar no, non sei, como unha película, non? Que era era magnífico porque aparte eh este a relación entre Antonio Dorezio e Pepe Conde era moi estreita, un, tiñan un humor socarrón moi parecido e era e eh, bueno, a verdade é que eh, ten, tenemos anécdotas boísimas de de deses de días. Eh, non só tiña esa boa relación, digamos, con grandes padróns do, do, do museo, coa a dirección, ou con, sino con co, co personal en xeral. Entón, bueno, era, era realmente, considerabaselle ali como, como a un máis. Non é estrano porque el colaborara en actividades do museo, non só expoñendo, sino nas propias montaxes do museo desde finais dos anos 50. A súa obra está representada no museo desde 1959, bueno, bueno, esta que tiña para ilustrar esta este Na actualidade conservanse na colección 54 orixinais, moi significativos e representativos da, da súa produción artística. Moitos deles foron depositados en diversas épocas polo propio artista e tras a súa morte, e, gracias á generosidade da súa familia, pois pasaron a, a, a ser doazón e, e como tal están, están no museo. Eh, ademais, eh, Conde Corval e eh, con Castelao, o artista ao que o museo lle dedicou máis exposicións personais eh, foron un total de 11, eh, realizadas todas entre, en vida do, do artista entre 1962 e 1989, e ademais da participación en outras dúas de carácter colectivo, que son esas dúas que lle marco aí en, en azul. Como xa comentaron os, os, eh, tanto os dous Antóns, tanto Antón Mascato como Antón Castro, eh, Xosé Condeno Corbal nacera en Pontevedra en 1923 e aínda que dende moi novo eh, amosara unhas excepcionais eh, actitudes para o debuxo, nun primeiro momento non pensan dedicarse profesionalmente á pintura, De feito, a súa primeira exposición eh, vai na facer no ano 58, eh, cando xa tiña 35 anos, e ata entón, como el dixo en algúnas ocasións, era un pintor de domingos. A súa formación foi autodidacta. As únicas clases de debuxo eh, que recibiu foron as de seu tío Sixto Vizcaíno, un que era delineante de obras públicas, estaba casado con súa tía Serafina Corval e que eh, desde 1905 exercía docencia na Sociedade Económica de Amigos do, do País, despois eh, clases particulares e foi mestre de debuxo de varias xeracións de, de artistas pontevedreses. Aquí en Pontevedra, como xa se dixo, estudou no, no Colexio Balmes, eh, onde vai a conhecer o que sería pintor Rafael Alonso, do que se fixou moi amigo. Eh, tamén o vai a ser de Alejandro Paisa e do fotógrafo Juan Manuel Castuera cos que vai compartir o seu interés artístico ainda que a diferencia de Alonso e de Paisa que teñen clara a súa vocación e que a partir de do, do, do principio dos anos 40 xa empezan a exibir as súas acuarelas e a optar as bolsas de, de artísticas da Diputación eh, Conde decide estudar Como xa se dixo, matriculase na Universidade de Santiago en químicas, despois en dereito e despois intenta ingresar na Escola de Montes de Madrid. Con todo, desde moi, desde moi novo, esa súa fascinación pola arte, levou non a visitar con frecuencia o museo, onde desde principios dos anos 40 xa colabora o seu grande amigo Alfredo Garcialén. Eh, nesta sala de arte galega contemporánea que estaba no edificio Castro Monteagudo, vai a descubrir as obras de Castelao, de Souto ou de Maside. Un conxunto de obras eh, que no ano 1943, cando se ampliaron as instalacións do, do museo con incorporación do edificio García Flore, serían reubicadas eh, alí. Compre sinalar eh, que nesta sala eh, que foi instalada nos primeiros e moi difíciles anos da, da posguerra, volveronse a exhibir obras emblemáticas destes artistas exiliados, vestas negras para o para, para o réxime que estas que poden ver aí as de Souto e as de Castelao, as de Castelao son as once estampas que el depositara no museo non, no ano 31 e que ainda que estaban eh, xusetas a, a, ao expediente de responsabilidades políticas eh, o que se iba a manter pendentes de poxa hasta despois de morto Castelao e que non se regularizaría a súa situación xurídica hasta o, hasta o 1968, eh, eh, sou, oh, perdón, eh, Conde Corval vai a descubrir eh, o poder expresivo da augada, tanto nas obras de Castelao como, de, como estas de, de Souto ou un, nesas de un artista malogrado, eh, Casares Mosquera, que en ese momento se exibían ali. Eh, mm, Porén, a súa eclosión como artista non se vai producir ata mediados do, dos anos 50 en Ourense, cidade a que chega despois de unha breve experiencia empresarial en, en Benavente, eh, despois do seu traballo nas minas de Wolframio en Lobios que xa se citou, e que en Ourense vai a empezar a dibuixar e vai a ser diseñador da cristalería de, a, a la belga. Eh, ali en Ourense estaba xa establecido o seu irmán Manuel, que foi un prestixioso traumatólogo, que o vai a introducir nos círculos cultos da cidade. Así, coñece a Vicente Risco, a Otero Perrallo, a Ferro Couselo, a Xaquín Lorenzo, intelectuais históricos da xeración nos, cuxa influencia galeguista seria, vai ser determinante no pensamento e no desenvolvemento da obra de, de Conde. Ali asiste ás as tertulias como as da Taberna do Tucho, as que aquela que Risco chamaba o Volter, onde vai entrar en relación con artistas eh, con artistas novos eh, antifranquistas como Acisco Manzano, José Luis de Dios, Quesada ou ou Anxeuete. E tamén coñece a, a Virxilio Fernández e asiste ás as exposicións de prego que entón era o artista orensan máis destacado. E tamén en Obrense vai a coñecer a Carlos Pascual de Lara, un artista formado con Vázquez Díaz e membro da Segunda Escola de Vallecas e da Escola de Madrid, que chegou á cidade no 1957 para pintar os murais da Caixa Postal de Aforros. A influencia do realismo sintético carente de anécdota no que aparecen escenas ou paisaxes rurales ou urbanos poblados con figuras en distintas atitudes plasmadas con unha técnica nas que vai a unir tradición o clasidismo e vanguardia van a resultar como tal como el recoñece en alguna ocasión crucial na configuración inicial do seu estilo. Así en, bueno, Este é algún exemplo tamén de, de gravados de, de Pascual de Lara. Así, en 1957, comeza a componer as súas primeiras obras, entre elas este magnífico retrato de Omi que se conserva no museo. É unha augada en, en tinta negra na que o artista moxa a moxa súa especial capacidade para plasmar a fisonomía do retratado, pero tamén esa espontaneidade dos seus trazos son nerviosos, dinámicos deformadores, expresivos cos que vai a consigue suxerir o contorno e o volumen da figura unhas características que como veremos desde o principio da súa, da súa producción van a ser un sello distintivo da súa, da súa obra como tamén o vai a ser temáticamente Galicia, o que xa se dixo aquí, as paisaxes campesiñas, mariñeiras, os elementos xenográficos Eh, serán temas recurrentes e constantes eh, de toda a súa producción, converténdose na segunda metade do século XX no herdeiro mm, daqueles preceptos que inspiraron a aqueles homens da, da xeración nos, Na súa obra hai, como en Aqueles, un interés por o valor pedagóxico da arte, unha arte que reivindica as esencias da Terra e que vai a estar destinada a crear unha conciencia de país. Por iso, Conde nunca vai a abandonar a figuración, vai a adotar, como forma de expresión, un realismo expresionista de unha marcada personalidade. Eh, pouco despois da súa primeira exposición en, en Ourense, feita en, en novembro do, do 58 no Liceo Recreo de Ourense, onde mostrou con gran éxito 32 aguadas, eh, o artista deposita no museo esta vacas ao carro. Unha obra feita sobre papel e datada, como ven, no 59, que é moi característica desta primeira época da súa produción. Unha obra de paleta vibrante e intensa que nos lembra en certo modo o, o, o ese esa eh fobismo de de Dufy ou as obras de artistas vinculadas á escola de París como Grausala, que conde eh, fai en, en Aguada como como víamos a augada que, que, bueno, se comenta aquí tamén se lle, denomina watch eh os franceses ou tempera, eh é eh, realmente unha unha técnica que que desde os seus primeiros traballos gustalle especialmente porque vaille permitir unha rapidez na execución que el buscaba para acentuar a, a expresividade de, de da súa obra. En algunhas entrevistas de prensa da época, el mesmo nos conta como é o seu proceso creativo. Empezo collendo apuntamentos nun blog, que se trata, polo xeral, de varios encadres. Despois, fago o conxunto, con pincel seco, trazo os trazos con colas plástica, con pigmentación en negro. Hai que procurar facer o cadro moi rápido para que se xa máis expresivo polo que a miña realización se refire, emprego como soporte a cartolina ou papel de fío de gran fino. Non fago bosquexos, procuro non abusar o papel con ríxidos debuxos e proseguindo a un superficial bosquexo o carbón que tento fixar ou eliminar, busco na cor a impresión pronta do que creo fundamental, non vernizo, porque no cristal atopo a presentación e protección máis beneficiosa. Perdón, vou ver. non hai como ser nerviosa. Disculpen, gracias. Tamén no, no, no ano 59 eh, comeza a intensa colaboración de Conde Corval eh, no museo. Eh, fixo a damán do seu fraterno amigo Alfredo García Lén, que foi secretario e subdirector do centro e que ata a súa prematura morte no ano 81 levaba realmente o día a día do museo. É un persona do que tamén se celebra este ano o centenario e ao que foi crucial na historia do museo. E tamén no museo, o que antes comentaba, vai a coñecer a Antonio Doredo Zola, que era un eminente bibliófilo de prestixio internacional E bibliotecario da misión biolóxica e membro do patronato do museo con quen vai compartir pois, o que antes comentaba unha amistad entrañable xa nese ano 59 o artista vai a participar con García Alén no deseño museográfico desta vitrina da sala de mareantes do edificio García Flórez, na que ata o 2014 se expoñían as maquetas de dúas eh, dornas e dun racú eh, do modelista corobense Sebastián Gondar. Para ela, eh, Conde Corbal pintará este Mariñeiros nunha dorna. Unha augada sobre cartón pensado eh, a, o, e a ese soporte para darlle unha sensación escenográfica de profundidade á vitrina, dálle un, unha, fo unha forma curva para, para que se veía na foto anterior víase como era como para facer a a, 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 o efecto da, da profundidade, non? esta magnífica obra que tal como se recolle na memoria do museo dese ano o artista fai gratuitamente e que ni siquiera asina é eh, outra, mostrarnos outro dos temas eh, preferidos de Conde, o traballo do mar, eh, especialmente a Adorna, que xa se falou unha embarcación tradicional que vai aparecer eh, repetidamente como protagonista da súa pintura. Este escenario de traballo marine, mariñeiro, no que volvemos a topar a súa característica de formación expresionista de liñas eh, rápidas, eh, sitúase na Ría da Rousa, lugar onde o artista doitaba pintar eh, durante as súas vacacións estivais no Grove. Ao ano seguinte, Conde comeza a traballar no xornal Ourensán na región, onde vai a publicar semanalmente vistas de paisases urbanas e monumentos da cidade comentadas ao P por Vicente Risco. Unhos traballos que van a dar como consecuencia a publicación no ano 1961 do libro El Orense Perdurable con prólogo de Otero Pedrallo e notas de Ferro Couselo. Este traballo vai a ser a que dé a idea para a realización da que será a súa primeira exposición no Museo de Pontevedra, a Pontevedra Perdurable. Exposición que se celebra en setembro de 1962, como ven na Galería do Instituto, xa que daquela eh, o museo non disponía de espazos eh, propios eh, para a realización de, de exposicións temporais. Como podemos ver no, no folleto editado eh, con motivo da mostra, Conde presentou aquí un total de 44 pezas, entre elas un conxunto de 24 dibuixos en técnica mista combinando eh tinta e ahogada eh con vistas de espazos eh monumentos, eh, monumentos máis representativos da da cidade de Pontevedra, que completaría despois con algúns watchs en, en color e con algúns eh algúns óleos. O folleto iría ilustrado con un destes debuxos e acompañado con un comentario de Vicente Risco. O éxito da exposición foi moi grande e, dentro do museo, pediuse a diputación que se mercasen estes traballos co, coa idea de que poderan ser publicados nun libro semellante ao do Orense Verdurable. Efectivamente, a idea aceptada pola Diputación, os poucos meses compran os 24 dibuixos oito deles, témonos en no museo en, en depósito. En todos eles mostran esa característica de distorsión expresiva, vemos como o trazo moi rápido en tinta negra cos matices tonais da augada crea un, unha ondulación no, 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 dando, dando a impresión de que como se inalaba risco aí no, no texto os edificios tremen baixo, baixo a luz non? E, finalmente eh, bueno, os dibuixos que temos para xetos así, son os máis, as, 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 vistas das, das partes máis, eh, máis eh, significativas de, de Pontevedra pero eh, finalmente, inda que había esa idea de, de publicar o libro non se le materializou e habría que esperar hasta, o ano, hasta os anos 80 en que a Diputación si publicaría Outra, outra serie similar de, de traballos de Conde na, na Pontevedra Monumental. En setembro de 1962, coincidindo coa celebración, bueno, son algún, é o único dibuixo que temos a lápiz de de Conde e un, un bosqueixo que fixo en augada tamén de parar unha destas vistas. Son da mesma época. Pero en setembro de 1962, eh, 62, coincidindo coa celebración desta exposición da Pontevera Perdurable, o artista tamén vai colaborar na materialización da exposición que o museo dedicou a Stravinsky un proxecto extraordinario de Antonio de que, ainda que realizado con un pouquísimos medios, o sea, con unha precariedade inmensa, eh, permitiu reunir aquí eh, máis de 130 pezas relacionadas co o compositor ruso, entre elas préstamos da Biblioteca Nacional e eh, da Biblioteca eh, de, de Cambridge. Eh, nesta sorprendente exposición, ademais de bibliografía, autógrafos e documentos varios de, sobre, sobre o, o, o compositor ruso, e, íanse expoñer eh, eh reproduccións dos deseños de decorados para vestiarios dos valés de, de rusos de Natalia Goncharova, de Cocteau, de Picasso, de Matisse ou de Larionov. E tamén mm, imaxes de eh, estabais que visto por outros artistas eh, nos que estaban obras de Chagall, de Polcle, de de Picasso ou de Giacometti Pois ben, aí teñen a montaxe da exposición que se fixo eh nos no se eh tam, outra vez en sitio prestado. Eh, eh fixóse nos baixos da cais da casa de Antonio Pastor, que era un un eh patrón tamén do museo é unha casa que ainda existe, preto do, do parador de, de turismo, que cedera os baixos da súa casa para instalar parte da biblioteca do museo que xa non cabía nos, nos edificios que tiñemos e montaron ali. resulta que os encargados de facer a montaxe foron Conde Corbal e Alfredo García Lén. Conde Corbal vais, foi o encargado de facer a rotulación os, os, os gra, os, dos panéis, o ele sea, colaborou neso. E fixo para ela ese ese retrato de Stravinsky que agora temos no museo que eh que é un retrato magnífico era a única obra orixinal que se que se exposía na, na mostra e que como vemos está feita con un acrílico sobre sobre un tablés perforado e que sabemos que foi realizado nunha única sesión o día 13 de setembro de 1962 Ao ano seguinte e, e por certo tampouco a cobrou. E tampouco a cobrou, tamén. O agua ano seguinte, co apoio de Huete, vai a comenzar a colaborar na redacción do reaparecido Diario de Pontevedra, onde, según el decía, adquiriu o máis profundo coñecemento da vida e que permitiu percorrer toda Galicia e parte de Portugal realizando reportaxes sobre motivos etnográficos, costumes, romarías, feiras, traballos do campo do mar, os temas que van a inspirar a súa pintura tal e como se mostra eh, na exposición eh, Conde Corval Pintor que se fai no museo no ano 65 o folleto editado con motivo da mesma presenta un único texto que constitúe unha verdadeira declaración de intencións se si se fixan é un fragmento de, de un artigo de Castelao do meu diario, un dos artigos que, que o artista que Castelao publicara en 1922 na revista Nos, eh, despois do seu regreso do, do viaxe de estudos por Europa como bolseiro da, da Eh, nela, neste texto, eh, Castelao aboga por un arte, unha arte, un arte sintética captada en cores puras, con Galicia como tema exclusivo e feita por e para o povo. Ideario que Conde se identifica plenamente, como demostran as 50 obras expostas que eran acrílicos sobre lenzo de tabua, eh, ahogadas eh, en cor e, e dibuixos. Eh, bueno, se ilustra con dúas imaxes que son de, dou, de dou acrílicos e eh, solamente había eh, esas dúas reproduccións, pero eh, na, na lista de obras estaban tamén os paneis do mural que ese mesmo ano eh, realiza para o, o Café Carabela, que representaban unha excelente est panorámica da, da praza da Ferrería. Unha obra singular e emblemática para os, todos os pontevedreses que, como saben, foi retirada moi recentemente da súa ubicación para Seica modernizar a cafetería. Non vamos a entrar a valorar xa eh o o da modernización. Pero sorprende eh que a obra non contase no seu momento con ningún tipo de protección eh, no preplica e eh, que ningún dos servicios de patrimonio actuasen para impedir eh este este feito. Por certo, teño que que aclarar que non é certo que, como publicaron algúns medios, eh, os donos do, do mural o ofrecesen ao museo para a súa custodia e que este o reseitase. Non foi así. A única consulta que tivemos pola súa parte foi como querían retirálo, que como terían que facer para retirálo. Nos dixemos, claro, que iso que tiñan o que facer eh, xente especializada e o que sí se ofreceu foi que a supervisión técnica dos restauradores do museo que contasen con que se lle diría e como despois guardalos ou como... Foi toda a noticia que tuvemos e a, a seguinte noticia foi que estaba desmontado, que o vimos na prensa como me imagino que, que todos vostedes. En todo caso, quero facer aquí un chamamento para que de alguna maneira se trate de que se protexa de alguna maneira e que de ninguna maneira se permita que se fragmente, que se venda por trozos como se ten pasado en outros casos. Como xa comentamos, ademais da súa aposta pola representación estética de, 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 da identidade galega, Conde Corde Cordal aprenderá con, con risco do valor pedagóxico da divulgación artística. Muisto. Uf, Pois pues vai corriendo. Vale Pois vale. Pues vale. Bueno, eh, eh aprende de risco a valor da divulgación artística eh desde a segunda mitad de dos anos 60 comeza a publicar libros con diferentes series de debuxos eh como cuida as edicións como a anterior que puxen eh, cruceiros petos en el 66 ou Pontevedra eh a Terra e gentes é eh, que as, que fixo eh con fotografías de dous compañeiros eh, seus eh, do Diario de Pontevedra e que estaban prologadas por, por Figueira Valverde con notas de, de Alfredo García Lén ese interés por esper, por espertar a a conciencia colectiva do país eh levar a, o que se comentou xa vou pasar moi por encima porque xa se que falou da bondo, da, da súa eh de, da súa técnica de de gravado estampación e e que empeza a a a facer pois eso a, a a a finais moi a finais dos dos anos eh, 60 porque nos 71 Realiza as súa primeiras posicións de gravado conjuntamente con unha pintora eh, eh, coruñesa Elvira Blanco que despois quedou aí no, no limbo e que realmente como nos comentaban eh, os dous antóns eh, non é unha técnica de, non é unha técnica de, de grabado clásica eh, propia, aí traigo algúns exemplos que se conservan no museo, eh, que por certo son de difícil conservación porque están, se, están adheridos a, a papéis, pues, aí ven que ainda se retiraron os celos, pois pues, ves ese amarilleo aí e tal. Interésame sobre todo estes dous, que son moi bonitos, aí notase moi ben como é o acetato, a transparencia a que fallo o eh, que son dúas obras que guardaba Odrio Zola entre, en so, en seu, no seu arquivo e que corresponden ás ilustracións que eh, ilustran eh, as voces, eh, valga a redundancia, na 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 voz nas na voz dedicada aos hermanos muruais na Enciclopedia Galega, Galega nos do 74. Eh, como decían os compañeiros, eh esta técnica que para min está inspirada moito no do, na súa experiencia no traballo periodístico, eh iba a traspasalas a este fotolito aí casi non se nota. Pero eso, eso xa, este fotolito xa é o paso previo á impresión, eh, que tamén o conservamos no museo, unha vista da, da arqueolóxica. E gustaba moito esta técnica porque lle permite crear eses claroscuros que imitan, en certo modo, por exemplo, a xilografía, dunha forma moi rápida e, e que e permite facer ese arte o alcance de todos de que tanto se falaba, non? O democratizar a súa obra que calquera inda que non tivese medios económicos, pudera, pudese acceder a ela. Vou pasarse rapidamente, porque vai a facer como se, se comentou, series de fauna, de flora, de, tal, no museo, eh, temos esta, que é moi interesante, que é unha de Ourense perdurables, perdurable, son 34, é unha serie de 34, en dous formatos diferentes, e que vemos eh, que, bueno, el despois eh, ponlle o título manuscrito debaixo de cada unha das láminas estas obras serían expostas eh no ano 82, 82 nunha exposición que se fixo eh con en, en, en Pontevedra e posteriormente en outra eh no ano 85. Eh, que xa se falou tamén de que produce varias series dedicadas a Valle o seu referente estético, non? Eh, destacan eh, entre eles cando expuxo no museo estes 24 gravados eh, neste seminario de teatro de Vallinclán eh, que, que fixo a, a Universidade de Menéndez Pelayo no que participou Carol Meyer que antes citaban e que eh, son a serie que expuxera el pouco antes ela, pouco antes en, en Nova Jersey, en, en, en Estados Unidos. Eh, nesta, nesta exposición, bueno, eh, na, que... vemos que, que aí estaba xa a imaxe de, de Valle que vai a iniciar o Fardel da, da Guerra. O Fardel da Guerra, bueno, este é outro dos, dos grabados de, de Valle Inclán, o Fardel, y, y, e outra serie máis ainda se as puxo nesta exposición eh, bibliográfica eh, que, que se lle dedicou tamén ao museo a, que, a, a obra de Valle Como vimos no, no programa do seminario do, do 83, aparecía e se reproducido a imaxe de Valle con que eh, vai a iniciar o fardel da guerra, xa, eh, xa tamén está moi comentada, por iso que vou pasar moi por, moi por riba, unha obra formada por as 88 magníficas pezas nas que o artista traballaba desde os anos 70 e nas que recolle todas as, todas as visións de, da represión, da violencia que el vivira na súa adolescencia que o marcaran profundamente e que, como xa comentei, eh, foron expostas por primeira vez en marzo do 87 no Museo de Pontevedra. E iso que non foi, bueno, aquí está a lista de de obras que... Que estaba... Sí, no, xa estou terminando, eh? Que Quero simplemente comentar as dificultades, as dificultades que houve para, para facelas, que, como decía eu, cando, cando eu vía montar a exposición, desconhecía, pero que despois, tanto Carlos Valle como Enrique Acuña, comentaronme moitas veces todo o, o, o problema que se xenerou, as tensións, porque había membros do patronato que se opoñían radicalmente a que esta obra eh, se, se expuxera no, no museo dicindo que era denigrante que porque, eh, seguramente porque pois pues, alguns mm, recoñecerían si non sí mesmo, si mesmo pues, se si poesía alguén eh, próximo e non y foi, foi, tremendo porque xa digo eu vivi no tal, pero coñezo moitas moitas particularidades do tema e foi e foi complicado máximo cando era a primeira exposición que montou eh, Carlos Valles, o director, se que enfrentar o patronato e e pasou no pasou no realmente mal. Aquí hai unha imaxe que tamén é a única que topei que te, de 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 Conde Corval, de nas posiciones do museo e tal e é a inauguración na inauguración da, da exposición do Farrel da Guerra que foi o 5 de marzo do 87 bueno, eh, aquí están algunhas imaxes da, da montaxe da exposición no edificio Sarmento que feitas por Enrique Acuña que foi quen a coordinou E logo, bueno, xa non vou comentar nada, simplemente pois, a, a evidente relación que teñen esta, este fantástico traballo de Conde Corval co seu referente con Castelao, especialmente co, co álbum de milicianos, co expresionismo de, de, de milicianos, evidentemente con Goya, xa comentou Antón Castro, pois, que bebe directamente do expresionismo dos desastres da guerra de, de Goya, e, por suposto, tamén dos álbumes de, de guerra que publicaran eh, outros artistas eh, rep, comprometidos coa República, como Picasso, Arturo Souto ou Luís Eoane. Eh, bueno, te, para ilustrar, non merece a pena porque temos os abaixo e un magnífico libro editado de, de, ao Mascato que nos permite ver con unha calidade estupenda as, as reproduccións. E, eh, sí, de señalar que, me, que destaca moitísimo a, a presencia da muller no, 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 no fardel. Eh, espe, ten as, todas as tipoloxías, as, as das vítimas, as de rapadas presas, de todo, pero tamén as nais, as, as orfas, eh, eh imaxes que, que están completamente inspiradas nas obras de Katekolvich, que para min é clarísima a, a gran forza expresiva desas de, de imaxes que están bebendo de, de, de Kate Colvich e, e da nova adjetividade alemana. Xa para terminar, é a última obra, é o retrato de Antonio de Riozola, é a última obra que nos, nos trouxe ao museo, é feita é, dous anos despois da morte de, de Odriozola que que, que él, él foi un dos que máis apoiou a celebración da da do Fardel da, da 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 exposición do Fardel da Guerra e que foi a súa morte, bueno, cun no ano 87, foi pouco despois da da exposición do Fardel, foi un golpe durísimo para para él, ¿non? E, o retrato é magnífico, quen quen como eu coñecíamos a Antonio Oriozola é magistral a forma en que capta ese eh, xesto tan característico del casgafas gafas que, que, que parece que, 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 que estás vendo o personaxe vivo é eh, eh, increíble é o sea, un, de unha eh, fantástico e o, o presenta co, cos dous atributos que facían, eh, que facían o personaxe recoñecible en todos os sitios, a Gran Camelia na Solapa, e está no acto de recoñecer unha macrolepiota, pois, como saben, era un gran experto e foi un gran difusor de dos congumelos é eh, un acrílico que sería reproducido na portada da, da revista do Museo de Pontevedra no lúmero no que se lle dedicou a Antonio de Río Zola no, no 1990. E tamén no ano 89 realizouse no museo a que foi a súa última exposición que foi a retrospectiva que fora organizada itinerante pola, pola Consellería de, de Cultura e que e para que o museo reeditou o, unha versión do, do catálogo e iso é todo, disculpen por, por a rapidez e polo, e polo, e polo mm, atropellado do asunto pero, pero bueno eh, moitísimas gracias a todos Teño sentado ao meu lado a un home que comezou moi cedo no mundo do cine e que hoxe forma parte indiscutible da historia da cinematografía galega. Creo que apenas tiña 17 anos cando realizou a súa primeira obra, unha curta metraxe... 14, 14. 14. Unha curta metraxe en Super 8, a Semente. Esa esa se, o sea, que houve un traballo... vale, vale. Esta é a primeira que un funquén de localizar, a Semente, tiña 17 anos, era o seu segundo traballo. Primeiro foi con 14 e lín eu por aí que estaba inspirada en la naranja mecánica. Bueno, tiña influencia, sí. <ríe> <ríe> influencia, en 1981, eu creo que xa sorprendeu o público con tacón, unha curta metraxe baseado nun reato de Jorge Luis Borges, e desde aquela, segundo a página web de Filming, e ele acaba de confirmar que, verdade, a mí me parece me sorprendente, leva dirixidos máis de 200 anuncios e recollidos uns cantos premios importantes. En 1982 comeza a traballar en vídeo e funda con outros socios a súa primera productora e destes anos son traballos como Veneno Puro, Viuda Gómez ou Golpe de Látigo, cos que recolle os primeiros premios e os primeiros recoñecementos. Inda non iniciada a década dos 90, chegaría a primeira longa metraxe continental en 1989, un thriller ambientado nos anos 50, no que traballa con actores da talla de Marisa Paredes ou Eusebio Poncela e co que lograría ser candidato Nobel nos premios Goya. Oxe Continental e xunto con sempre xonxa de Chano Piñeiro e Urxa de Carlos Piñeiro e Alfredo García unha das películas fundacionais do noso cinema. No 99, o seu traballo tras as cámaras é amplamente recoñecido tras a estrela de Finisterre, donde termina el mundo, un filme que recolleu premios en Francia, España e Alemania. No 2002 dirixe unha película e guioniza unha película que seguramente a maior parte dos que estamos aquí vimos, que foi Trece Badaladas, un inquietante filme que rodou con Juan Diego Bote e Luis Tosar seguindo a coñecida novela de Suso de Toro. Con ela recolleu dous premios Mestre Mateo, a, primeira, a, primeira, a, a mellor longa metraxe e o mellor actor, e en 2011 dirixiu El sexo de los ángeles, unha película onde reflexiona sobre o amor e a amizade, sobre a fidelidade e os sentimentos. Con este filme recolleu novos galardóns, o mellor actor secundario no Festival de Málaga e a mellor dirección de fotografía. Eh, Xavier, está aquí, oh, xa, perdón, Xavier Villaverde está aquí hoxe para presentarnos o seu último traballo, María Casares, a muller que viviu mil vidas, un excelente documental que acaba de merecer o mestre Mateo mellor documental precisamente que como xa se falou aquí inclúe grabados de, de Conde Corval e que eu sei que é un traballo moi especial para él porque curiosamente un dos seus primeiros traballos non sei se de 14 a 17 ou algún posterior sei que andaba rodando por ali na casa de Santiago casa de Esquisroga sí, bueno, Eu comezo a película en aí contase un pouco a experiencia Bueno, pois se vos parece vemos o documental e falamos eh, sí, o presento. Sí, como que presenta, sí. sí. Presento un pouco, sí. Eh, bueno, en primeiro lugar, dar as gracias a Antón Mascato, a Ana, a familia de Conde Corbal, que son a xente... Eh, o premio, aparte de poder contar cos grabados de Conde Corbal, foi coñecer a súa familia. E tamén dar as gracias á Diputación e á Presidenta da Diputación, porque realmente é un traballo extraordinario de recuperar a memoria eh, e traer a luz cousas que están ou esquecidas ou escondidas ou nesta sociedade tan rara na que estamos vivindo na que o que era novo onte ou xa é bello é difícil decir un pouco que tipo de tempo estamos vivindo non? E, se eu tivera que definir con dúas palabras o, o proceso de traballo que empezou eh, hai catro anos co, co proxecto de María Casares, que a escritura da historia de María Casares, a muller que viviu mil vidas, serían fascinación por unha parte e por outra parte melancolía. Fascinación porque mmm, cando empezas a bucear na historia do noso país, na historia da cultura francesa dos 40 e dos 50, empezas a encontrar tantísima excelencia creativa, eh, un volumen de obras e de risco creativo como penso que se viviron en poucos momentos da historia cultural recente, Eh, produce moita melancolía ver que esta, esta, todas estas persoas, estas figuras, estas trayectorias culturais, estas obras creativas, estánse esquecendo, estánse perdendo, estánse convertindo en arqueoloxía. No? Mesmo Berman, Fellini ou autores como Wells son hoxendía arqueoloxía, interesa llegar a unha minoría nada máis. No? Eh, fascinación e eh, melancolía tamén foi para min o descubrir nos arquivos da Casa Casares, casualmente, eu penso que esta frase que digan os cubanos de lo que sucede conviene, a min pareceme unha frase na que creo profundamente. E... Eu, cando descubrí o Fardel da Guerra, quedei absolutamente alucinado, primeiro pola dimensión da obra, a pareceme unha obra extraordinaria, unha obra maestra, e... e segundo quedei un pouco abraiado porque... porque eu non coñecía esa obra. Empecé a falar con xente, do ámbito creativo, gráfico e tal, e moitos deles tampouco sabían da súa existencia. Entón, eu inicialmente tiña unha idea de utilizar algúns grabados de Castelao para ilustrar a parte da guerra, pero inapareciéndome extraordinario o traballo de Castelao en Galicia, a Tila en Galicia, e as series que falan des, deste episodio terrible, decidín, eh, despois de poñerme en contacto coa súa familia e eh, ter unha receptividade extraordinaria, de Margarita, a súa muller, de Ana, de Moncho, que foi o que me puxo en contacto, decidín eh, non utilizar nada de Castelao e utilizar todo o posible de, de Conde Corval. Primeiro porque, de alguna maneira, sentía que era un deber moral, non? tentar, na medida das miñas modestas posibilidades, darlle unha certa dimensión ou coñecemento, esa obra que, que por desgracia, parecía tan desconhecida para algúns, non? Para min era, e non son unha persona inculta, son unha persona con unha vasta cultura visual. Entón, eh, eso abriu un camino, Conde Corval abriu un camino, un camiño na película, que foi a de incorporar a obra de outros creadores, algúns exiliados, outros non, algúns esquecidos, outros algo menos esquecidos, e tamén de creadoras, obviamente, non? Eh, pois eh, rescatamos imaxes que veré desde a maravillosa película de, de Carlos Velo Galicia, rodada no ano 35, xusto antes da guerra, eh, fotografías dos hermanos Mayo, é eh, dicir, os exiliados en México, a esta familia de fotógrafos eh, republicanos exiliados en México, eh, temos obras plásticas de Sara Lamas, de Luz Veloso, de Marta Paz, fotógrafas como Lorenz Inlot, que é unha fotógrafa extraordinaria que veredes, que fai uns retratos de, de María en plena representación teatral ou de Bert Judet. E tamén, de alguna maneira, facía a mi ilusión que houbera un certo diálogo entre, entre un artista, como podía ser Conde Corval, dunha xeneración, e outro artista máis novo de, da xeneración máis actual, que é Pablo Orza, que a mí me parece un artista interesantísimo. Non? Entón, era de alguna maneira que eles puderan rendir homenaxe a María Casares ca inclusión xenerosa das súas obras e ao mesmo tempo nos rendilles tamén homenaxe a eles. Non? É dicir, eles crean e construen como unha liña gráfica e artística ao longo da película que penso que lle dá a película unha certa singularidade non? narrativa, porque eu son unha persona que veño da, da ficción, son unha persona que estou acostumbrado a construir historias eh, narrativas de ficción, inda que isto non é unha ficción, si é unha película narrativa. Eu penso que se diferencia en certo sentido do resto dos restos documentais porque, de alguna maneira, hai un impulso dramático de secuencia a secuencia que nos vai levando con interés pola trama. Non? É unha película tamén que vai mudando moito ao longo do seu desenrolo. De alguna maneira, ten que ver porque María era unha persoa que mudaba moito, era unha muller de metamorfosis, era unha muller que estaba en risco permanente de búsqueda e eh, mm, fuxía como da peste do encasillamento e eh, eh, de alguna maneira eh, nos queríamos que a película reflexara un pouco eso, tamén tentamos de que tibera un certo espírito de investigación visual porque María tamén era unha investigadora da palabra, do teatro eh, etc. E por, eh, por fin, finalmente eh, decir, un, decir que, bueno, como veredes a película está narrada pola propia María Casares polas súas palabras, non pola, polas voces, porque son de Belén Constela e de Rosa Álvarez, dúas artrices maravillosas, eh, buscábamos así un grado de intimidade, eh, bueno, vexo que está aí Belén, <laughs> maravillosa Belén, eh, que feixo que fixeron un traballo precioso, eh, e que realmente foi un verdadeiro luxo poder colaborar con ela, es la, esa primeira vez, con Rosa non, porque xa traballara, pero con Belén foi a, a primeira vez que tiven a sorte de traballar, non? Entón, era esa idea de reivindicar a voz poderosa de unha muller que é unha intelectual, que é unha actriz, pero que é unha das figuras máis importantes, penso, que da cultura contemporánea do século pasado. E nada, pois vos deixo coa película, porque senón xa vos vou contar a película inteira. Aplausos.